Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas. Como pasa o tempo, Parece que foi hai 364 anos o último especial de fin de ano e xa estamos neste, creo que máis desexado que nunca, especial de fin de ano, Festa do Pixama do Como que non? ¡Bravo! ¡Qué bárbaro! Benvidos todos, estamos preparadísimos. Temos moitísimas cousas para todos vos. Temos moitísimas sorpresas para todos e todas vos que estades escoitando agora a radio. Se estades escoitando a radio na casa, por exemplo, porque estades facendo os bois, vale, unha centola que estades cocendo, que haberá moitas casas, uns langostinos, pois non vos preocupedes, porque podedes poñer nos vosos teléfonos ou nas vosas Smart TVs a aplicación de YouTube Smart TVs e entrar na nosa canle @comoquenonradio, porque en canto poñades a nosa canle veredes que hai un link onde estamos emitindo simultáneamente o vídeo podcast no YouTube por segundo ano consecutivo, amigos. Bueno, unha cousa, pero que unha barbaridade. Estamos todos en pixama, toda a xente que vai pasar por aquí está en pixama. Por exemplo, Fernando RQR, que xa chegou. Un aplauso para Fernando RQR. ¡Bravo! Fernando, como andamos? Narra a ti que es moi radiofónico aquí. Seica o colaborador máis radiofónico de todo o Como que non. Por que non narras como ves vestido hoxe? Estaba facendo piqui-piqui antes de fin de ano. Vale. Piqui-piqui. Bueno, puxen aquí para unhas viandas. Así un pixamita de sedita con un poquinho de cachemire no patrón. No estampado, sí. No estampado. Nada, trouxen batín, pois se refrescaba despois. Unha cousa... vedes que estou moito máis forte. Sí. Estou un poquinho máis forte. Mira, Nótase. por o tema do... Es bastante petado. Se queredes saber por que está máis forte, por favor, poñede o vídeo podcast, porque Bueno, está máis explícase forte mellor. porque entrenei moitísimo. Bueno, está máis forte, está máis ancho. Máis relleno. Mira que calcetís levas. Un pouco frouxo. Está grande, pero un pouco frouxo, pero bueno. Porque o tema do reto Men's Health estou a tope. Estás gañando que se di, non? Volume, estou en volume. Sí, no, volume ti sempre tiveches moito volume. Quero dicir, de que falas? De todo. De todo, de voz moita. Bueno, levas sus calcetís os maravillosos. calcetís de Nadal. Mira, a ver que se vexe a parte de abaixo. Mira, tes esa gomilla para non esvarar. Sí, é por lo frío, por frío. Bueno, sí, por frío, sí. Bueno, a gomilla non é por frío. Bueno, igual. Cousas. E temos tamén connosco cunha, bueno, un atuendo respectable, digamos, máis clásico. Máis, ¿no? bueno, máis clásico, máis acomodado tamén o dress code que marca o presentador deste programa e director. Bueno, que non o dixe, bueno, agora falo diso, falo de como vou vestido. Exactamente. Pero damos un aplauso a Pepe Capelán, que xa está connosco aquí. Gracias por ese aplauso tan espontáneo e por que non decilo tan merecido, non? Que bueno, pues a vida conta que o noso amadísimo director ven en esquijama, pois dixen, pois eu tamén. Sabes por que veño en esquijama? Sabes Sí. por que teño veño para os da radio que non nos estades escoitando? El leva un esquijama único debe ser, non sei de que, De vaca. De vaca, bueno, de vaca dálmata, de igual. vaca dálmata. De vaca, o que pasa é que os cornos puxéronmos, pero non me saliron por falta de calcio. Vale. Entón, bueno, pero bueno, ben de vaca, porque dixen Se queres pasamos a seguinte. No, eu explico, quero dicir que bueno, é de miña irmán. O sea, a ver, estive buscando pola casa, logo iba a ir mercar un, dixen, non. Sabes, eu veño de unicornio e ademais veño de unicornio e alégrame que me lembres por Pero que se che vexa, pon o gorro. Espera, vou poñer o gorro, Silvio mira, Rodríguez. para os de aquí, mira, aquí, é que teño os cascos. Mira. Bueno, vaya así, é terrible, Se queredes poño así, Sí, todo sí. o tempo. Bueno, vou facer así un pouco o programa. Se vedes que logo teño o pelo, os do vídeo podcast, como con aceite de coche e polo suor, vale? Así Pero- dende aquí pareces a princesa Leia cos cascos. Sí, bueno, sí, Porque non se ven na súa totalidade, entón semella cabelo. sí, son un híbrido entre a princesa Leia e o pequeño pony. Estou aí. Faz comedia con tan pouco, Carlos. Sí, Con tan pouco faz comedia. É o que temos, xa son tantos anos. Digo que isto levo, pero non porque sexa un capricho, senón porque temos que anunciar que a nosa convidada de excepción e autora intelectual deste especial, por casualidade, pero autora intelectual ao fin e ao cabo, Lucía Rodríguez non pode estar hoxe connosco.
Non pode estar porque estaba un pouco pachucha, ¿no? Está todo para a audiencia, que saiban que está ben, que non é nada grave, pero, bueno, estas cousas de, bueno, xa sabedes, estomacais, está... Tamén, bueno, a ver, tampouco. A ver, Claro, bueno, en fin. A ver, faz unha homenaxe con ese pijama e despois contas. Bueno, non, conto que pasa, pois ti non estiveches mal nunca do estómago, non Sí, se a pode ver. dicir que está un mal do estómago porque ti non estiveches nunca mal do Mire, estómago. podías haber dito, este especial de Ani Novo vai de pre-Ani Novo, Sí. vai para Lucía. Non é de Ani Novo, é de fin de ano. De Ani Novo fixemos un, Bueno, o dixen primeiro ano. pre-Ani Novo. Pre-Ani Novo, bueno, é unha Tamén vale. invención túa. O que Pero bueno, digo, Está nos nosos corazóns. está nos nosos corazóns Sí. e, de feito, imos dedicar este especial de fin de ano a Lucía Rodríguez, que agardamos que se poña ben. ¡Bravo! Bravo, Lucía. Bueno, e seguimos coa rolda de presentación porque tamén temos, mirade, a estrana parella, concretamente Statler e Waldorf, basicamente, que eran os vellos aquel do balcón dos Muppets. Bueno, por que non explicas ti, Fran Rodríguez, de que ves vestido? Pues veño dun clásico do Nadal, de conto de Nadal, un aspecto dickensiano, non? De Ebenezer Scrooge. Porque veño aquí un pouco pois a ser a cicuta do programa e a meter un pouquiño aí de bueno, non vou adiantar nada, pero vou a estar moi atento ao que fan os nosos colaboradores porque entra un ano novo e bueno, están claro, pendientes a renovacións. Hai que estar, sí, está pendente todo. E tamén hai que dicir que na súa vertente máis clásica, con batín de franela e pixama de toda a vida, temos a home que leva a nave deste, como que non dende hai 4 anos, o gran Alejandro Martínez, que xa está falando por baixo. Alejandro Grande Pini, hipster. Pini. Estou igual, Estás igual, sí, sí. Estou vestido de min na casa. Claro, estás bueno, porque como temos que estar neste especial. O pijama sí que hai que dicir que é todo un clásico daqueles que tiñas con 8 ou 9 anos. Sí, Que tiña unha montaña, unha cumbre e sempre poñía algo así como Mountain Champ Ou Derby Sports. sí, colleje. Son destes que regalan as nais. Sí. Efectivamente. As dúas raquetas tamén. Sí, Si neste caso leva dous piolets aí cruzados que Teño que tamén. dicir que leva ata o Kleenex Sí. seco ¿De qué? no bolsillo. Sí. Sí. É que o dosito misa xa o tiene un pouco raído. Xa, claro, xa non te collía o mellor, Claro. non? Dende 82 é o que ten. Bueno, Pini, o de Estás Igual é unha das promesas que dixemos a nosa audiencia que imos Vaise desvelar o pastel. hoxe vai A descubrir. verdadeira razón de todo iso. Ostras. Sí, que bárbaro. Meridiana. Bueno, pois nada, pois Paralelo. pois xa veremos. Paralelo ti, sempre, moi bonito. Bueno, imos comezar o programa, pero antes de que comecemos cos convidados, porque temos convidados aquí e temos moitas felicitacións de moitísima xente que coñecedes nas casas que decidiron poñerse o pixama para despedir o 2020 como ten que ser. Antes de nada, imos a abrir o noso Twitter @como que non radio. Tamén temos as redes sociais totalmente atendidas nesta noite bella do 2020. A xente de Silicon Valley traballando ali. Traballando. No, Claro. Tiveron que coller meritorios para Sí, estes días, Claro, porque non damos abasto entre o do Chacho Cudé. Claro, que iso é unha locura. E logo, todo que estemos no Instagram, Facebook, bueno, redes sociais, pero no Twitter, @como que non radio, imos abrir unha pregunta mutante dende agora ata a noite de Reis. É dicir, xusto ata o día 5, ás 23:59, pecharemos a enquisa e vai entender a xente por que pechamos ese día a enquisa. Pero antes de nada, recibamos, antes de comezar toda a tolería, recibamos como se merece con esa sintonía que poñemos unha vez cada 3 semanas, pero que en fin de ano dixemos, por que non darlle esa pequena, non sei que vou dicir. Pon a sintonía, Pini, que non me sae. É que estaba tentando aí enredarme, non me sae. Fran Rodríguez, o disfraz de Ebenezer Scrooge que trae con candea e todo, Home, que non falte. Bueno, candea. veña, para que a xente xa para que empecemos, que temos moitas cousas Ya, a vamos a meterlle un pouco de contexto. Xa sabedes que agora que están aí os reis a puntiño de chegar, pois os reis tiran de moito axudante porque necesitan cubrir prazas para chegar a todos os rapaces do mundo. O non? meritorio. Os meritorios. Entón, nesa búsqueda de meritorios, ás veces
digamos que non sempre teñen a xente máis adecuada para interpretar según que papéis, non? En esa realidade onde xurden os Baltasares. Sí, Os a ver, Baltasares. claro. Os Xa sabe Baltasares con B de Betún. Claro, é que a ver, hai moitos, seguro que hai moitos rapaces que nos están escoitando agora mesmo que son aínda moi cedo, son as 8:40, 9:20 da noite, e claro, que os Reis Magos non dan abasto. Entón, iso, claro. como xa dixemos, pois ás veces teñen que Meritorios. contratar xente, Meritorio. claro, que ás veces o que pasa é que a subcontrata ás veces falla augas. Sí, Ese é o problema. Están as cousas como están e moitas veces pois a xente xa ten comprometidas as datas, non? Delegas. Polo que sexa, Polo que sexa. Entón, claro, houbo unha tradición neste país durante moitísimos anos que era que como Baltasar por cousas era era negro, pois xa, claro, era negro, non hai que dicilo. Polos seus pais, Polos basicamente. seus pais, bueno, porque lle petou, porque aquí neste país cada un pode ser o que lle petou. Entón, En este caso, pues Baltasar era negro. Que pasa? Que a xente ás veces, estes que subcontrataban, pensaban que era unha boa idea dicir, bueno, pois collemos aquí a Xaquín, que é caucásico de toda a vida, pero lle metemos aí uns pos e a xente xa verás como imos enganalos. Cola. efectivamente. Dicía, no, é rapeiro, tengo ese rollo. Pues, Que a ti parecía pinta xa está. A ver, era unha cousa así que dicías ti, bueno, a ver, moi logrado non está, porque era unha cousa, betún negro de zapato e labio vermello. Sí, bueno, iso era o peor. Como que era unha cousa bastante terrible, Entón non? imos, pero claro, Unha cousa como os bambusle daqueles de Al Johnson, o cantor de jazz, ¿no? tal cual, Pero no claro. século XXI. Efectivamente. Entón, nesa tradición escollemos 4 representantes e queremos que votedes cal é o peor Baltasar. O peor, porque claro, ademais do señor Xaquín, que o mellor facía con toda a boa intención, Con porque cariño. porque non lle quedaba sí. máis remedio, e dicía, non lle imos dar, home, porque como non poden vir aquí os reis, pois fago eu de tal. Pero logo, claro, había xente de xa dun nivel coñecida, Púxose famosa. de moda tirar de famosos. Claro, que dicía, ai, que ilusión faime facer de Baltasar, que digo, diste, home, pois eu que sei, pois es di que me mutombo ten un sentido, Claro, a pero ver, de color non é, pero é famoso. pero mellor outra xente. Bueno, entón imos votar, atentos a Twitter porque abrimos en nada as votacións. O peor Baltasar. O peor Baltasar Foi moi difícil atopar É 4. complicado, Baltasar. é moi complicado. Foi moi difícil atopar Comezamos cun dos meus favoritos, pero por favor, Dalle que aí, isto non Pini. sirva para que moitísima atención, Ortega Cano. Imos comenzar con Ortega Cano. A ver se Ortega mira, aí Cano, está. que aí está Mamá. lucindo un betún, pero dos Que máis, cal é o segundo? Lucas de Andy e Lucas. Cuidado con Lucas. Logo falamos, Exactamente, tremendo. O Jesulín terceiro é Dubrique. Jesulín Dubrique, sudado, e Sergio Ramos de cuarto. Obviamente é moi difícil escoller o peor porque fixadevos ben, a cousa é terrible. A ver, dramático. Lucas- A ver, Lucas é como con leite. Lucas é No, pero aparte pero- Lucas que o pescozo é branco. ¿sabes? Efectivamente, O sea, o pescozo- non lle pintaron o cacho do o pescozo é branco. Ortega Cano, bueno, que dicir de Ortega Cano, ¿no? A ver, o que mellor Vamos pinta, o que tan agustito. Efectivamente. A ver, no, a podedes, perdón, podedes entrar nas nosas redes sociais, @como que non radio, Sí, tedes, ademais de poder velo no vídeo podcast no YouTube, tedes nas redes sociais as 4 fotos, e cuidado porque a mí vistas as opcións, Ortega Cano casa ata me parece normal. Sí. A ver, fixadevos, é moi curioso porque Jesulín Dubrique estiveme fixando ben e non sabe se é el ou Álvarez Cascos. É difícil como co betún ese que Mira, leva en riba. parece el zorro, porque Sí, é como verdade, que lle é quedou verdade. máis escuro o que vai o que Sí, fai de os ollos, antifaz sí. e logo o outro vai decolorando. E bueno, É terrible. Sergio Ramos sí que Pero- o da tradición del cantor de jazz porque leva os beizo beizos vermello. vermellos. E que ademais eu sempre digo unha cousa, se vas de Baltasar non vayas de branco, vestido de branco, porque o contraste É duro. nas fotografías non permite ben ver ben a cara da xente. Bueno. E bueno, esta tradición que diredes vos? Sí. Que diredes vos? Bueno, é un pouquiño racist.
Vale, é un pouquiño racista. Sí o é. Pero, ollo, porque igual noutros países tamén isto interprétase ao revés. No, cuidado, espera, un momentillo que teño antes de que vayas a esa parte, hai unha foto que que non entra en concurso. A ver, que non esta quedou fora de concurso porque sabemos que sen dúbida é o peor Baltasar da historia. Da historia, entón queda xa descartado que o seguinte, o Baltasar de Murcia. É un Baltasar. O Baltasar de Murcia. Bueno, pois Baltasar que tanto che dá un regalo como que che atraca un banco. Efectivamente. Para a xente que nos está escoitando pola radio, para que saiba, o Baltasar de Murcia, que isto é real, é un señor que leva unha capucha como se fose un golfo apandador para entrar a facer un butrón en calquera sucursal da esquina e aparte leva os ollos destapados, pero cuns buratos ben gordos e os beizos tamén completamente con buraco. A coroa tampouco quedaba na tenda. Bueno, ten burato nos ollos e na boca, pero no nariz non, No, é moi indescriptible, eu creo que tedes a coroa debe ser a que lle tocou no Burger King como menú infantil, ¿no? Qué bárbaro. Xusto antes de colocar o tiña prisa, ¿no? Sí. Presa e foi a comer un menú de Burger King. Este non entra en concurso, pero podedes entrar nas redes pero non entra por méritos propios, porque gañaría. Non hai quen lle tosa. Pero bueno, voltando o que dicíamos antes de que pode ser un pouco racist. Sí, pero como se interpretan noutros países aos reis brancos? Bueno, pois imos velo. sí, temos aí unha foto tamén que é moi bonita. Aí está. A ver, isto posiblemente non sabemos exactamente de que cabalgata é, posiblemente ao mellor imaginemos que é dun país africano onde a meirande parte da poboación é negra. Bueno, pois o que fixeron, eu creo que como protesta Baltasar efectivamente coincide, pero é que os outros dous son xente tamén de cor negra, pero pintados de branco, pero de branco nuclear, o sea, a mesma interpretación básica que se fai. Eu creo que é unha protesta, nos países brancos, pois tamén se fai noutros países. É moi curioso porque, bueno, xa podedes ver que a cor non se pode dicir que sean moi natural. No, natural non é. Natural non é. Bueno, pois era un pouco para dar ese remate fantástico, non? Eu quero lanzar unha idea aquí, que é tender unha ponte entre as dúas culturas para que nestas datas tan sinaladas os axudantes dos reis podan vir pois dun país ao outro e así evitamos este tipo de conflicto. Iso unha bonita mensaxe, señor. Claro que sí. Eu non quería dicir dicir ridículo, pero non quería dicilo, pero home, un pouco era, a ver, tamén quero dicir o que perdemos é o humor, O humor, sí, bueno, humor gañamos corrección política, pero humor perdemos moito. Bueno, imos comezar o programa como te vexo, imos comezar, 17 minutos despois. A ver, queríades que hai algúns convidados que rin. Claro, vos queríades que aquí comezamos o programa cando son as 8:30. Nos temos un prólogo primeiro hai que seguir unha escaleta, Carlos. Hai un libro de estilo do como que non podemos saltarnos hacia a toureira, aínda que sexa fin de ano. Imos comezar agora, imos dar ao pistoletazo de saída oficial a este especial de fin de ano en pixama con algo nunca antes escoitado nin visto no como que non, porque o noso director de contidos Fran Rodríguez tamén canta. ¿Cómo? Sí, tamén canta. Pero ¿Cómo? Teño que levantarme ou fago dende Bueno, aquí? podes facelo dende aí porque como estamos en época Fantástico. COVID temos agora que respectar. Que aparte teño aquí a vela que sempre dá un pouquiño máis de luz, que eu xa de noite non vexo moi aló. Pois esta é a primeira, como temos sempre adoitamos ter actuacións musicais nos nosos programas, pero este ano o especial é un tanto distinto, polo que sexa, por detallitos, como di Pepe Capelán. Pois imos dar este pistoletazo de saída cunha versión do Let It Snow de Bing Crosby, que popularizou moi bonito, pero cun tema, unha volta que lle deu o noso amigo Fran Rodríguez. Isto é como cando Ángel Yacer participa nos concursos que xulga, non? Pois un pouco iso. Pois un pouco o meu momento Ángel Yacer. Bueno, sen bicos a ser posible, Fran, sen bicos. Sí, non, porque hai que respectar, non estamos para bicar. Xa nos bicaremos dentro de 6 ou 7 meses ou 8 cando a cousa estea mellor. Imos con esta versión do Let It Snow que Fran Rodríguez decidiu titular nun xiro espectacular dos acontecementos Let It
non. Esta noite vai very frightful, pero aquí se está delightful. No Nadaldo como que non. Let it non, let it non, let it non. Cheira o Kashmir que trae Fernando e Carlos xa está o mando. Capelán ben coa seducción. Let it non, let it non, let it non. Oxe Pini ten que contar como fai para seguir igual. E con o gran Adrián, fin de ano, croqueta e champán. Este ano foi very awful, pero aquí estarás delightful. No Nadaldo como que non. Let it non, let it non, let it non. Este ano sen cotillón, a tendencia será o camisón, pero auténtica sensación será o partido como que non. Esta noite vai very frightful, pero aquí se está delightful. Inauguro este programa. Let it know, let it know, let it know. Espectacular, amigos. Let it non, damos comezo oficial o especial fin de ano festa do pixama do como que non. Dentro de nada teremos aquí xa aos nosos dous convidados que nos van a axudar a dar as croquetas, porque sí, amigos, neste programa damos as badaladas tomando croquetas, porque así o decidiu, non sei exactamente quen, pero foi creo que foi un dos convidados. É que Adrián como que soltou moitas perlas, pero non se acorda das cousas. Bueno, iso agora falamos con Adrián, que non imos adiantar, que Adrián Díaz está aquí, porque senón non hai sorpresa. Vale. Entón non digamos que está Adrián Díaz aquí, que Adrián? Non sabemos. Adrián Brody, eu dicía Brody. Adrián Brody, vale. Como Pini? Que xa empezan a chegar felicitacións. Pois nada, pois escoitemos felicitacións en pixama de... A ver se adiviñades que logo dicimos en directo no videopodcast, podedes velos. Dalle aí, Pini, veña, a ver quen sae. Deus, quen inventou esto dos selfies. Bueno, aquí estamos. Preparados xa para entrar no ano? Teredes que facelo comigo na Radio Galega, como sempre, xa sabedes. Tomaremos las uvas e por fin isto vai cambiar. Ou eso esperemos. A ver, este ano que entra terá que ser un ano no que podamos darnos apertas, bicos, sair, estar cos amigos, non sei, todas esas cousas que nos quedaron pendentes do ano pasado. O máis importante, se isto non sucede, é seguir sendo felices, seguir rindo e compartindo as cousas que temos, saber apreciar o que temos. Carliños, sabes que eres o meu favorito. Moitos bicos para ti e tamén para un rubio, a estralo por aí, non? Veña, un bico moi grande. Por certo, estou en pixama. Como quedamos, ou non? Este ano, entramos no ano en pixama. Ala, apagando esto. Cuando sirven la cena, en la noche buena, no puedo comer. Y después del quinto ron... Hola, ¿qué pasó aquí? Como estades? Vamos a dedicar unha panxoliña. Fun e peteiche na porta, fun. Fun e peteiche na porta, fun. Fun e peteiche na porta e non me quixeches abrir. E ao pasar pola rúa da fixechesme fun. Que tal, amigas, amigos? Vaya niño, cago en tal. Outro día preguntaban, dentro deste ano malo tal, habrá algo, non? Que saques así algo positivo e tal. Sí, o máis positivo deste ano é que aprendín a vivir sin calzoncillos. Que cómodo, Dixeche sempre así un justiño. Pasa manchas máis os pantalóns tamén, pero non pasa nada.
Para eso están as lavadoras. Bueno, nada. Que teñades un bo ano. Na máis, vale? Fun, e peteiche na porta. Fun, fun, fun. Me cago en el año viejo. Pois as primeiras felicitacións que nos chegan de María Xosé Rodríguez de Federico Pérez Grazas en pixama, podedes velo no vídeo podcast. Estamos agora en YouTube, podedes poñelo aí e podedes velo despois. Estades escoitando o podcast, por suposto, pois tamén estamos aí no YouTube e nas nosas redes sociais. E imos presentarse máis preámbulos porque temos moitísimas cousas e imos, aínda que non o creades, imos mal de tempo. Imos presentar primeiro a un home que prometeu estar aquí con Lucía Rodríguez. Lucía está excusada por cuestións de saúde leves, pero cuestións de saúde, pero iso sí, el dixo que se viña ao programa especial de fin de ano en pixama, que ia vir como dormía él. Nos dixemos que en pelotas non, porque aínda estamos nun horario, pero dixo, bueno, pois vou con camiseta de asitas e pantalón curto. E o tipo cumpriu. Un forte aplauso para Adrián Díaz. ¡Bravo! ¡Madre mía! ¡Por paso! Adrián Díaz, amigos. ¡Vamos! Bueno, Ai, que maravilla. que ben. Que maravilla, que cómodo estou, que frío estou pasando, muchacho. Bueno, non te preocupes porque estás xusto, mira, aparte está xusto ao lado do foco este extra que puxemos, e vai che dar un calorciño bo, Espera, que non te escoitamos e non nos falas para o micro. Vou estirar un pouco a pernera Aí estamos. para ter un pouco de abrigo. Bueno, Adri, gracias por vir aquí. No, gracias a un vos. aplauso para Adrián Díaz. Por invitarme. Bravísimo. Mira, Encántame este micro, cuidado. deixeiche un micro. Estou entre Juan Pardo e do Barro, estou aí. É retro. Cuidado. Estou Digo, Carlos, había necesidade de que este home viñese así para afear o físico de todos os A demais. ver, que xa contábamos con iso, Fran. Xa sabíamos que se viña, nos somos corpo escombro, hai que ver. Espera, pero xa que digue. No, somos corpo escombro polo de agora porque eu dixen, o mellor poñemos algún tipo de remedio, porque como non podía vir Lucía Rodríguez, e tiñamos un biquiño para Lucía, que pobre. Que está, bueno, pero non pasa nada, que está ben, que vai estar connosco este 2021, seguro que non, como que non. Pero digo que como xa que propuxemos este reto Men's Health, eu pensei, se non pode vir Lucía, pois haberá que chamar a alguén que non somente cante ben, que dé a prestancia a este especial, que poña a parte feminina que moita falta nos fai neste programa, pero que ademais que poña a raya aos que lanzaron no seu día ese reto, así como que non quería cousa, pois xa o dicía, como se chamaba a profesora Irene Carrera que bailaba, a de fama, a profesora que era, bueno, xa non nos lembramos. Nina Debbie Reynolds, sí, bueno. Nina Reynolds, sí, bueno. Debbie Reynolds dicía, aquí es donde vais a empezar a pagar. Con pois suor. Iso que dicía na intro de fama, máis menos eu pídome ser Leroy. Vale. Leroy Merlín. A min eu era máis de Dani Amatulo, que era un pouco máis sensible. Bueno, era o do piano, tiña pelo fuerte tamén, cuidado. O desvellos de... No, digo que... Por certo, pelo. Falando de pelo. Por certo, sí, pelo. que bueno, non adiantemos. Non digo nada. É que se non presentamos está pobre ali nunha cadeira cando pode estar Vou a dar cómodamente nun sofá. Vou a dar un grolo a facelo tolo. Porque, amigos, está connosco hoxe para... Bueno, eu creo que vai pasalo ben. Cuidado e vai disfrutar, vai pechar como ten que ser o 2020 aquí na Radio Galega no especial fin de ano festa do pixama a gran Irene Iglesias. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Guapa! ¡Ole! ¡Uy, qué zapateados! ¡Cuidado! Irene Iglesias, amigos. ¡Bravo! Ahí está, sí señor. Irene Iglesias, en pixama tamén, como lo... Benvida, Irene. ¿Cómo estamos? Colle o micro se queres na man para que te escoitemos. Sí, colle. Saca de aí para que esteas ti cómoda. Sí, señora. Goza do teu micro do siglo XXI. O teu é moi Rafael. O século XXI. Século XVI, XVII. Bueno, que te escoitemos. A ver, fálanos ben que te escoitemos. Hola, escoitaseme agora. Agora sí. Hola. Agora sí, que tal, Irene? Benvida, grazas por vir. Grazas por invitarme. Hai que dicir que Irene foi desas que apaga o lume. Porque a pobre Lucía estivo mal esta tarde,
ás 3 da tarde tiñamos que poñer un plan B. É certo que Irene ia estar connosco vía Skype neste programa, pero dixémoslle, mira, como non podemos convidar a moita xente, pero hai unha vacante, pois que menos que veñas aquí a vivir este fin de ano tan absurdo, bueno, absurdo como o ano que levamos connosco, ou como que non, nos estamos encantados, ben vida. Grazas, pois nada, eu veño co meu pixama de Lola Flores, de lunariños, Moi ben. de manchas, de cachemir, de rayas e Moi, lunares. mira, ben, estamos vendo un primeiro plano aí no vídeo Tamén podcast. teño como Fer, Claro, calcetíns aí para que non. Para non esvarar, claro. Iso que para non esvarar na ducha. para o frío, para o frío. Pero é na ducha, non? Pés de gato. Ah, vale. Bueno, Pés de cousas. Bueno, imos facer o reto Men's Health hoxe, verdade? Sí, bueno, a ver como están de voluntade aquí a... Non, a ver, como están de... Mira, son as 9 da noite agora mesmo, as 9 da noite, que están a piques sí, as 9 da noite. Dentro de unha horiña imos poñelos bueno, finos. Imos poñernos serios. Imos poñernos serios. Sí. Trouxemos báscula. Ben, Temos xa báscula ven para por aí. pesar. Porque isto non vai ser un jaja, porque claro, mesmo Irene preguntaba, pero bueno, iso que dicides é así de broma. Non somos moito de jajajiji, pero se dicimos algo, cumprímolo. Sí. Entón, eles dous meteronse no lameiro, eles os, ala eles. Pero a ver, isto hai que facer un pesaxe cada mes, Bueno, vale, cada pues mes. mira, agora que o está dicindo Irene, unha vez ao mes podemos contactar con ela por Skype uns minutiños. Mira, que che parece? Para ir vendo a evolución. Mira, imos empezar hoxe e despois xa, bueno, estipulamos. Non, porque como que quedan as festas e tal, o mellor aínda hai xente que en Reis e tal, bueno, pode haber excesos, pero aquí sí. Eu digo vos que empezamos a pesaxe hoxe e imos repesar o día 11 de xaneiro. Vale? Xusto despois de toda esta voráxine para ver como anda. Porque hoxe é moi pronto, Carlos. O día 11 non, hai que esperar a final. Non queren, xa non queren. 31 Vale. Pero o método, podo falar un momento? Sí, por favor. Digo, o método Men's Health só implica pesarse. Que reto é? No. Primeiro vamos a pesarnos a ver en que peso estamos. E despois diso, a estrutura, eu descoñezo o reto Men's Health. A estrutura corporal, despois nos queremos estar en forma. Fernando, creo, quere poñerse cachas. Claro. E eu quero pois estar igual que Adrián Díaz. Hoxe pésanse e despois Irene ponlle unha... Claro, vai poñer deberes. Vale, agora entendo. Van sufrir. Bueno, pois que sufran, que para iso se meteron iso. Leña, bueno, como agora seguimos falando de todo isto, pero temos máis felicitacións, máis xente que quere felicitarnos. Bueno, pois nada, pois veña, pois pon felicitacións, a ver quen sae, veña, dalle. Moi boas, Carlos, que tal? Moi boas a todos os amigos do Como que non, como estades? Bueno, eu estou empezando a festa. Ainda queda tempo para as 12, pero nada, eu se pedei co champán. Iso sí, teño aquí as 12 uviñas, porque teño unhas ganas de despedir este 2020 tremendas. Xa puxen as miñas mellores galas, estou aquí na compañía do meu amigo Spencer. Spencer, saúde aí aos amigos do Como que non. Aí, moi ben. Pois nada, desexarvos un feliz 2021, que 2020 marche por onde veu e que veña 2021 cargado de borrollo, cargado de cousas boas para todo o mundo. E iso sí, teño moitísimas ganas de vervos e pasarme por aí. Ou seja que invitada estou, verdade? Xa me autoinvito. Un bicazo para todos! Nochebuena, no puedo comer. Días adeus aí, Spencer. Del quinto ron. Para tratar de olvidarte, al fin yo lo... Vamos, que hai que acabar o ano como se merece. Vamos. Sobrao. Me cago en Diola. Que faso? Bos noites, Galicia. Feliz 2021. Bueno, xa vedes que estou aquí viciando o Mario Kart. Nada, un saúdo para a xente do Como que non, feliz 2021. É unha pena non poder estar no especial fin de ano desta noite, pero bueno, vamos a disfrutar como se pode. Eu vou a ver se vicio un pouquiño máis, vale? Como é o pixama de Mario Kart. Ala, veña, alo viño xente. Dai. Xa podes cortar, xa podes cortar. Por eso vete a la mierda. Hola. Como que non? Aí estamos. Aquí estamos, pois nos celebrando, pois onde? Pois viñemos
dormir aquí, o que máis botamos de menos. Estamos aquí ao pé do cañón, a ver se nos deixan, sabes, subirnos. Sí, estamos pois no teatro, viñemos aquí hasta que se poida volver e tal, e dixemos, pois aquí, porque é unha pena moi grande. Botamos vos de menos, vale? Isto todo vai pasar, é como os esconxuros. Sí. Isto unha freja, se vai todo fora, e xa isto xa vai. Nada máis. Que felices festas, que vos queremos moito, que vos botamos moito de menos tervos en presencia, non só de ánimo e de espírito, sino corporalmente. Ala, feliz ano. Feliz ano. Vicos mil. En fin, pois aí estaba Marta Doviro, Fran Cañotas e as grandísimas Izquierdo Sisters, Marita Martínez e Lucía Veiga, que é unha mágoa porque se fose calquera outro ano estarían aquí connosco, pero, bueno, por limitacións de aforo que ten. Bueno, imos facer unha pausa musical porque estamos nunha noite na que a xente tamén quere preparar, supoño que moitísimas festas, aínda que sexan coas súas familias na casa despois das uvas, e imos dar recomendacións musicais. Entón eu pregunto todos os anos ao equipo que me digan que canción, cal é esa canción que para eles ten que formar parte sí ou sí das que poñen nalgún momento da noite nas festas de fin de ano. E tocoulle a Pepe Capelán. Pepe, que propuxeches? Eu propuxen unha que eu creo que forma parte da memoria musical de todos os que estamos aquí e de todo o mundo, de todas as xeracións posibles desde que existe a música moderna, que é un tema que en canto son os primeiros acordes evoca Nadal, non? Evoca Nadal, que é Last Christmas de Wham. Bueno, temos Last Christmas de Wham, ¿no? Pini. Bueno, pois veña, escoitamos un pouquiño Last Christmas e que se prepare todo o mundo porque voltamos en 4 minutiños, que é o que dura a canción. Non imos facer como os locutores de antes da radio que cortaban para que a xente non gravara na cinta. Nos deixámola case enteira. Case.
Decíame Tresandí, como que non eres capaz de poñer un pixama? Dixen, como que non? Claro que sí. Como que non son capaz de despedir o ano 2020 así desta guisa tan majo e pixamamente vestido? Cuidado, sen guitarra na mar, por primeira e única vez en que sirva de precedente. Non vos confiedes. Amenazo con volver neste ano 2021. Esperemos que veña mellor comigo, tampouco é pedir moito. Así, vestido desta guisa. Feliz ano novo, feliz 2021 a todos e a todas. Moita saúde, moito ánimo, que veña cargado de moita música, moitos concertos, moita cultura. Falaremos dentro dun ano, a ver se teño que volver a estar en pixama ou con menos roupa. Todo pola audiencia. Apertas a todos. ¿Qué tal, amigos? Aquí Alex Fidalgo do podcast Lo que tú digas, mandando os meus mellores desexos a toda a audiencia do Como que non e o equipo tamén, desexándovos feliz ano novo e agardando que este ano 2021 sexa mellor que o 2020. As cousas como son, o listón non está moi alto, non é moi complicado, así que iso é o que temos que pensar, que é imposible que este ano que chega sexa peor que o que deixamos atrás. Iso é bo, son cousas boas, cousas positivas que hai que ter en conta. Nada máis, feliz ano novo, é un placer, un privilexio poder voltar, aínda que sexa así un sintres, a este programa maravilloso que é o Como que non, ao que lle desexo moitos anos de vida. Chao, chao. Por eso vete a la mierda. Pues aí estamos, Óscar Rosende dos Great Straits, que volven a carga en breve. Isto se aparecen los globos de oro. E o grandísimo Alex Fidalgo, que temos moitas sorpresas, todo o mundo atento, porque temos moitas sorpresas esta noite. Nos non vamos aí de falabratos. Non andamos con películas. Non andamos con tonterías. Bueno, e ademais tamén prometimos no seu momento que hoxe era a noite de facer un macro consultorio Capelán Contesta. Efectivamente. Imos aproveitar para dicir que temos o WhatsApp de Capelán. Bueno, espera, primeiro imos facer as cousas ben. Pini, ponlle a sintonía do CCC. Como é o número de teléfono? Ben, o número de teléfono é o 604-029957, ao que milleiros de persoas están enviando as súas consultas e as súas videoconsultas. E isto é real porque, bueno, sobre todo dende que dein de baixa o Tinder, atendemos as 24 horas. As 24 horas o día. Pois cando faltan xa nada para que sexan as 9:15 da noite, as últimas 9:15 que ides ver vos e nós do 2020, que a ver se marcha pronto. Agora está ben o momento. O 2020 agora está no momento bo, porque estamos nós aquí na radio. Claro, está en comida. Porque porque se lle queda nada. Está en mes con R, ademais, que cando están en comida os 2020. Exactamente. Bueno, pois temos moitísimas consultas. Temos moita prancha hoxe, Carlos, temos consultas moi especiais. Non quero dicir nada, pero incluso transalpinas. ¿Transalpinas? Sí. Buah, non sei o que significa esa palabra, pero gustame moitísimo. De alén dos Alpes. Ah, vale, alén dos Alpes era un rollo que fixo Pedro Pablo. Ah, non, iso era alén do Cosmos. Pedro Pablo Alonso. Unha aperta, por certo, que vai ser o vindeiro convidado do Como que non. Se nada se torce, non? Ese 11 de xaneiro, se nada se torce, malo será. No 2021, o primeiro convidado oficial do 2021. Se aproveitamos aquí para dicir que Pedro Pablo Alonso. Moi ben. Mira. Se che parece, imos escoitar. Entramos en materia. Sí, entramos en materia. Está traballando Pini hoxe o que non traballou na vida. Está Pini que non dá para máis. Mira, hoy espera, antes de que te preguntoume Adrián Díaz antes de que empezáramos en directo o programa, díxome, pero a tele hoxe tamén ten vídeos e todo, dixe, sí, pero hoxe temos un despregue sen precedentes. Espectacular. Bueno, Pini, imos escoitar a primeira. A ver de que vai. Buenas noches, amigos, ¿cómo andan? Espero que bien. Una duda, Pepe, tengo para vos esta noche. Me gustaría que me comentes por qué cuando participás del Malicia Noticia se te nota tan bien vestido y
cuando participás del Como que no radio se te nota totalmente tan mal vestido. Bueno, me gustaría que me saques esta duda, desde ya gracias, saludos muchachos, va con onda, no lo tomes a mal, Pepe, adiós. Hombre, un aplauso para Peregrino, grande. Déixame dicir, Pepe, que é un xeito tamén de agradecer a todos os ointes por suposto que nos escoitan, non somente en directo, que son moitos, pero tamén todas as semanas nos podcast, pois tamén un saúdo e unha consideración para eles, por exemplo, con este saúdo a Argentina. Que ademais hai que dicir que grazas a Peregrino conquerimos un gran éxito en toda Galicia e mesmo a nivel internacional, porque el foi o que lanzou o reto a Fernando RQR de facer a canción para Chacho Cudet, que está arrasando en redes, foi nomeada en máis programas da Radio Galega da Televisión de Galicia, está sonando en todos os móviles dos afeccionados do Celta. E bueno, Oe, sabedes unha cousa que non o comentei porque non cadrara cando lanzamos esa semana. O día que se anunciou a canción, ese luns, non? Porque nos saímos o luns, pero a primeirísima hora. Bueno, pois foi rechoucheada por Galicia en Goles, por o contraataque, moitos por moita xente, non? Por redes. E resulta que un amigo meu mandoume un WhatsApp dicindo: "Mira o que me acaba de chegar o meu WhatsApp por parte dun terceiro que eu non coñezo. Era un extracto do Pa que logo maltrates a Fernando RQR. Eu non maltrato nada, pero mira, pa grazas que logo teñas baixo yugo a Fernando RQR. Xa están os millennials facendo pandita. Eu non digo nada. Bueno, dalle aí a Peregrino, que lle contas? Pois Peregrino, que vamos a ver, evidentemente está claro que no Malicia Noticias pois o vestiario forma parte dun traballazo por parte da grandísima María Fandiño, que é a responsable do vestiario do programa, e a súa misión a vista está, tal como ti dice, deixarnos guapísimos e feitos uns pincéis, pero xa non só a mí, senón ao resto dos compañeros e compañeras do programa, porque hai que ver o guapos e guapas e que boa presencia e que boa prestancia. Que pasa? Que para vir ao como que non, eu vístome de forma casual, que se chama forma casual, que é o que casualmente collo, así, cos ollos pechados, meto a man no armario e teño que dicir que teño un caixón, e isto é verídico, no meu armario, onde debo ter unhas 30 camisetas negras todas, e logo só teño pantalóns vaqueros. Entón, isto é un pouco como o uniforme de diario, que e aparte que pasa? Que como vos lo explico, o Malicia Noticias, sí, moi ben, hai que sair igual, tal, pero o como que non é estar na casa. Entón, un ben para vir ao como que non, pois como se sinte máis cómodo. É como pues, camiseta, vaqueiros, a veces levo a ese fantástico mandilón, esa creación maravillosa que fixo Fernando RQR de Xe, da súa marca Xeración Espontánea, Xe. Tamén digo que entrou esta consulta un mal día tamén. Bueno, polo que sexa, hoxe non é o mellor día para dicir que veño mal vestido ao como que non. Sabedes que están facendo agora o que leve realización, que non sei que leva hoxe, porque o chaval de realización. Hoxe como é festivo non sei que leva, pero está facendo un percorrido por todo o aspecto de... Sí, pero nada, Peregrino, agradecerche a consulta e dicirche que tentarei, a partir de agora, tamén tomo como reto vir máis elegante ao como que non para agradarlle a este seguidor e supoño que ao resto da audiencia. Non sei ti que opinas, Carlos. Bueno, por un ointe o que sexa. Claro que sí. A partir de agora intentaremos vir de rigorosa etiqueta. Pero como que tentaremos? Non te fustigues porque ese look que ti dis casual é un clásico, Sí, eu xa sei que é un clásico. Claro, e din dos xenios que sempre teñen pois a mesma roupa e o mesmo... Sí, bueno, eu procuro la bala. É o que Dalla seguinte, varios modelos. Dalla seguinte. Son un apuntamento. Decir que lembro o ano pasado, a temporada pasada, cando empecé a colaborar en este programa, dixen a Carlos: "Oye, Carlos, mira, que che parece si traigo camisas así de flores, non sei que", dixme: "No, ti vente como che apetece a ti". Entón eu sigo o dress code de Carlos Tresandí. Pero eu quero que esteas cómodo. Pois por eso. Pepe, pois iso. Pois non, a partir de agora vou vir de etiqueta. Se ti queres vir de etiqueta, é por ti, porque ti estás... No, é por Peregrino. Se é por Peregrino, pois adiante, porque por Peregrino, pois o que sexa. Veña, dalle a seguinte, Pini. Veña, que hai moitas. Un vídeo. Moi boas, amigas, amigos do Como que non. En especial a ti, capelán.
que é por iso polo que estou facendo este vídeo, porque unha consulta máis para ti. A segunda tempada dos creadores de Me roubaron o retrovisor chega un novo episodio chamado Son parvo perdido. Bueno, Fíxenche caso e conseguí un coche. bueno. Non vou dicir como, pero conseguí un coche. Aí o deixo. Ten volante, ten asentos, ten cambio de marchas, ten unha marcha máis que a anterior, iso sí. Bueno. Ten radio, ten GPS, Bueno. cuidado. Ten un maletero moi amplo, estupendo. Son parvo perdido porque esquecíme das dúas portas atrás. Entón aquí a miña dúbida. Crees que habería unha forma física probable de colocar dúas portas na parte de atrás e que a xente suba ao coche dunha forma máis cómoda? Se é probable. De paso, unha cuestión filosófica. Se vou pola peaxe e vou marcha atrás, páganme a min ou saime a devolver? Como vai o conto? Veña, un saúdo, grazas. Bueno, aquí Andrés facendo un 2x1, consulta. Sí, bueno, a ver, Andrés, que nos cobramos por pregunta, quero dicir, se tes dúas, bueno, fai varias. El empezou varias chamadas. En primeiro lugar diríalle que bueno, que está ben mercar un coche porque hai que potenciar a economía local. E bueno, para que queres ti un coche, Andrés, de 5 portas? Digo eu, en tempos de COVID. No. Controla, Pepe. No, controla. digo, para que queres un coche para levar a máis persoas que ti mismo en tempos de COVID, que non se pode compartir coche con ninguén? Ademais, ti non ves que como leves un coche de 5 portas vanches a ir gorróns por todas as partes? É o mellor que poideches facer, Andrés, déixate de caralladas. Un coche de 3 portas é o mellor, porque así non tes que andar levando a ninguén e posas excusas de é que non, eu teño un coche pero de 3 portas, non me... Ves? E libraste de gorróns. Faz ben, así que non es parvo perdido en este caso. No, agora, se me dis que vas pola peaxe, marcha atrás, pois a ver, entón sí que podemos decir que sí que es parvo perdido, Andrés. O sea, polas peaxes de frente. A ver, eu sabes que ao Andrés se quero ben, que é embaixador da miña marca e todo. Sí. Pero o de colar chistecitos para trepar, para medrar neste programa, eso por aí no, Andrés. Por aí non Onde está a pasamos, miña Andrés. cámara? Por aí non Andrés, pasamos. por aí no, Por aí non, Pero Andrés. que está pasando? Bueno, en fin, nada, que pasou aí? Que reacción foi esta? O chiste? Meteu o chistecito de ir para atrás na peaxe. Eso, bueno, hombre, pero a camuflou na como cuestión filosófica, pero colou o chistecito. Pero penso que quere compartir un momento de humor con todos nós. Claro, unha pero por aí chanza, no. unha serie de... Como así non, Quere facerse cun posto neste programa. Fran. Bueno, non sei, Fernando. Eu diría que ir pola peaxe marcha atrás, eso sí que ser parvo perdido. Bueno, pero que fixo ben en mercar un coche de 3 portas. Temos unha máis. Temos unha máis, porque vamos mal de tempo. Imos ir a cuarta e deixamos a outra para o seguinte CCC, porque temos... Pois veña, vamos. E imos lembrar algo que escoitamos xa neste programa hai, creo que 4 ou 5 semanas, un mes máis. Sí, vamos alén dos Alpes. Imos escoitar o que nos preguntaba hai un mes. Un ointe, sí. Jennifer Dorf. Dalle aí. A ver. Hola Pepe, a ver, levo feitos tropecentos mil vídeos e ningún me sai ben, así que este vai como vai. Son Jenny, mandoche este vídeo dende Trento, no norte de Italia, e a cuestión é a seguinte. Eu quero que ti me atopes unhas imaxes no archivo da TVG. É un reto. O sea, eu rétote a topar unhas imaxes precisas que agora che vou describir no archivo da TVG, visto que tú eres ormai a grande estrela do panorama galego. Pois estou segura que consigues. É unha grande verità iso. As imaxes en cuestión son do especial de Noite Boa do Luar do ano 2004. Indeu non nacera. Bueno, eu daquela tiña rastas, non tiña esta trenza preciosa. La Rastini. E nun momento dado, nun momento da noite, este señor que canta así, con ricitos, bueno, daquela tiña ricitos, daba así viravoltas, estas cousas, pois ese señor púxose de xeonllos a cantar diante miña. Eu nunca pasei tanta vergüenza na miña vida. Pero ahora quero recuperar esas imaxes. Entón, eu pídoche, vamos a ver, eu este ano non vou poder ir a Galicia polo Nadal por motivos obvios, non? Cousas. Non vou poder estar no especial como que non. Entón,
non sei, míralo como un regalo de Nadal para min, vale? Pois veña, pois nada, pois moitísimas gracias, que teñades boas festas, bon todo, que o 2021 de non ser mellor, pois polo menos que non sexa peor que este. Veña, chao, chao, chao. Imos darlle un aplauso a Jennifer. A Jennifer Dor. Sí, señor. Pero non sería posible, non? Bueno, en primeiro lugar vamos a decir que en un alarde de despregamento técnico sen precedentes en este programa nunca xamais visto. Bueno, agora que non funcione xa verás. Temos en rigoroso directo conexión videotelefónica con Jennifer Dor. A ver se te escoitamos, Jennifer. Boas noites. ¡Hombre! Boas noites, señor. Bueno, que cosa. Ma che bella ragazza. Oye, Jennifer, que estás en Trento, verdade? Sí. Estás en Trento porque, bueno, hai que dicir que Jennifer, eu creo que ti tamén estabas, o que dicíamos ao principio do programa, como capelán. Ti creo que viñeches, eu creo que a case, no, a todos os especiais de fin de ano, menos este, bueno, por cousas, non? Sí, creo que sí. Estiveches nos dous de The City e o ano pasado en Lagulet. Sí. Bueno, este ano, bueno, estás neste tamén, porque aquí te temos. Estás neste. Grazas á maxia da técnica, non? Bueno, a ver, gustaríame facer unha pequena introducción. Teño tempo, verdade, Carlos? Sí, adiante. Jennifer, gustaríame dicirche que eres unha persoa con grande coñecemento e con moito rigor, por dicir que son unha gran estrela da televisión. Mais gustaríame poñer en antecedentes a audiencia do como que non, porque hai que dicir que Jenny non era unha persoa que estivera de público ali no luar, non sei que, non. Jenny, que estabas facendo ti nese especial de Noiteboa de Luar, por favor? Dillo a toda a audiencia. Bueno, pois aquel día tocoume facer do que aquí en Italia chaman comparsa, que sinceramente non sei como se di en galego neste momento. Allora, di figurazione, de música. Sí, vaya, que estaba en riba do escenario co violín na man. A ver, pero... Porque ti és violinista. Isto a xente non sabe, pero ti és violinista profesional. Sí, bueno, violista e violinista. Teño as dúas licenciaturas, sí. E ademais, agasallaronte hai pouco un acordeón, non? Un bandoneón. Unha mandolina. Unha concertina. Unha concertina. Iso non é que pincha. Non, é outra cousa. É igual cousa, que estaba pensando noutras cousas. O sea que es música de profesión. Ti crees? Porque como yo estamos falando contigo. Claro, pero mola como describiu a descripción que fixeches de Bisbal. Este señor que canta e ten ricitos e daba así reviravoltas. Mira, Jenny, a pregunta é: ti crees que nos fomos quen de atopar imaxes? Bueno. A ver, porque o mellor o que estamos a facer, Jenny, é chamarte para dicirche que non. Para dicirche que non. A ver, eu sinceramente esas imaxes nunca as vin. Porque precisamente pola vergoña que pasei na grabación, prohibín na casa ver o lugar ese día. Pero podo facerlle unha pregunta, que a vergoña que de onde ven do movemento que fixo o Bisbal, dese claro, Nárranos, por favor, como foi a situación para que ti esteas morta da vergoña, porque claro. Efectivamente. Para empezar, non son un amante de Bisbal no sentido de non me gusta a súa música. Non se notou. Non, vamos, calquera o diría. Pero bueno, cada un fai o que pode, o que quere. Non, que non sei, non me esperaba eu esa cousa aí ser o centro da atención, esas cousas, non me gusta, vaya. Pero imos ver, el puxose de xeonllos diante túa, xusto. Sí, se non recordo mal, sí, a ver, que pasaron 14. Bueno, se non recordo mal. Se non recordo, ao mellor ese día. Claro. A ver, ti crees que nos temos as imaxes? Vaite a ver. Pois igual sí. Igual sí. Igual. Ti lembras que estaba facendo cal era a canción que estaba interpretando Bisbal? Así buscando un pouco, se foi no 2004, tiña que ser Me Derrumbo. Me Derrumbo. Me Derrumbo, moi ben. Claro, de aí que igual se derrumbase. Claro, aí derrumbouse o ánimo da pobre Jenny. Como en Platón, lembras en Platón que... Bueno,
Tocando violín aí a pobre. Ti estás vendo a Capelán e a RQR sobre todo diante túa. Non estás vendo a ninguén. Espera que te activamos a cámara agora mesmo. Espera, que che vai falar agora mesmo Cape, activamos a cámara, pero vamos, dille algo, Cape, que vou activar a cámara. Bueno, pues está mentres Carlos activa a cámara. Eu teño que dicir que, bueno, foi un arduo traballo de investigación xornalística por parte de todo o departamento de produción e documentación e documentalismo deste programa. E de Gloria Serra tamén. E de Gloria Serra. Mesmo tivemos que chamar a Gloria Serra, que bueno, Jennifer ti coñecerala, pois estivo con nos o ano pasado. Pero bueno, non sei que estás vendo agora, que vesme a min saudándote. Sí, non, estás vendo a tele, non? Ves a tele, ves esta tele, non sei que fondo. Vale. Cando son as 9:30 pasadas un minutiño da noite deste 31 de decembro de 2020, Jennifer Dorf, retitos a nos. Veña, bueno, a ver que temos. Pidi, pon aí, a ver que pasa. Eu que sei. Non será posible. Aí está Jennifer tocando detrás. Jennifer é a segunda violinista, xusto empezando pola esquerda. Sube un poquinho que vamos a disfrutar de Bisbal. Vale, xa disfrutamos bastante. Aí está cantando. Con seus rizos, como ben dicía Jenny. Para os da radio, estamos na Noiteboa do lugar de 2004. El está mirando fixamente, agarrando o pé de micro, seducindo a cámara. Ten pinta de que se vai a derrubar, En pé. En breve. Aí está. Axeonllándose. Sí. Dese onllos, David Bisbal. Pero un momentillo porque, a ver, pero está de xeños, pero Jenny, ti estás a ver, ti estás detrás. Recordo, Jenny, o que hai que facer para ganar a vida, muchacho. Aí está de novo cantando. As imaxes podedes velas agora mesmo no vídeo podcast, tamén en redes sociais. Aí está derrumbándose tamén Jennifer Dorf. Un poquinho de suor tiña aí David Bisbal tamén. Supernatural. Está feito. No, pero mira, está de xeños, acaba a canción. Supernatural. Atentos a este plano que ven agora, Jenny, porque o mellor, claro, que é a memoria, ás veces selectiva. Aí vemos. Ahí está, contacto. Pasando Qué miradita cómplice. Aquí está. Contacto visual. Houbo contacto visual. Houbo. E un lunar malísimo na man, que Sí, ten que ir a velo eso. Xa o socou seguramente. E Jennifer aguantando aí como podía, co arco do violín. Facendo ese ligado. Está. Pero logo xa se puxo de pé. A ver, Jenny, volvistes nos tolos, porque non atopábamos o momento en que estaba de xeños diante de ninguén. Eu sinto, de verdad, pasaron moitísimos anos. Eu tiña ese recordo chunguísimo. Eu creo isto gustaríalle seguramente velo a David Bisbal. Sería un recordo chunguísimo. Mira, arroba David Bisbal. Sí. Jenny, acabas de abrir unha nova sección de cazadores de mitos, no como que non, pero sen quererlo. Pero mira, pero polo menos o que sí che vamos a enviar son esas imaxes para que as teñas de recordo bueno, para que vexas que no fondo ti debías estar pensando xa montándote unha película dicindo como se dé a volta, Dios, que vergoña. Como os peteiros. E non será que ela, claro, en vez de ser unha vergoña propia e unha vergoña allea, púxose no pelexo da persoa que tiña aí diante. Eu creo que sei o que pasou, que como no lugar todos sabedes que se toca en directo. Pois ele estaba tan obsesionada con facelo ben, verdad? Estabas tan obsesionada ben o violín. Moi ben ese trémolo, non recorda, pero eso son cousas de tocar en directo no lugar que todo o mundo sabe que a música no lugar, pois claro que é así. O que si é certo que hai contacto visual. Sí que houbo contacto visual. É máis, mira, imos repetilo aquí nesta dobre pantalla. Fíxate, Jenny, ese contacto visual, ese plano. Sí, David comía chos morros. David comía chos morros. Aí houbo temiña, ainda estaba chenoa polo medio, pero cuidado, É moi de morenas, Jenny, que bueno, que ¿Cómo te sientes? ¿Cómo estás? Claro, Aliviada, sincero. Non, falei, a ver, cando falamos, ti e máis eu falamos por Twitter, verdade? Porque eu quería preguntar, porque tiña todas as actuacións de Bisbal e non atopaba o momento. Nos temos las todas, todas as actuacións de Bisbal. Por certo, hai que darlle as grazas, deixademe darlle as grazas, pero moi sinceramente a nosa xefa de programas da Radio Galega, Tania Fernández Lombao, que foi chamala
foi chamalo un venres porque é certo que Pepe máis eu estivemos tratando de conseguilas trapicheando, e mesmo intentei vender un reel para cambialas. Pero foi chamar a Tania, bueno, foi mandarlle un WhatsApp porque ni falamos. Ás 10 da mañá e ás 6 da tarde tiña no meu mail todo. Un aplauso para Tania. Grazas a Tania e a toda a xente que traballa na televisión que fixo ese traballo por responder tan rápido. E nada, Jenny, conta con ese vídeo. E agora se queda máis tranquila Jenny, porque como estaba contando, dicíasme que non deixaches ver as imaxes a ninguén da túa familia. Agora xa podes. E agora podes, porque non pasou nada. Vale. Bueno, e o que te vas a poder chulear en Trento, Io sono una estrella della televisione. Aquí non o conoce ninguén, así que... Como decías, Jenny? Que aquí non o conoce ninguén, así que... Bueno, tampouco conoce moito a Bisbal, tampouco te creas ti que en Italia non creo que coñeza moito a Bisbal. Oye, Jenny, aí toma de uvas ou que? Aquí lentellas. Lentellas. Sí, non sabíades que en Italia lentellas. Pero 12 lentellas. Xa falou do 12 culleradas de lentellas. Son 12 culleradas. Bueno, nós este ano tomamos croquetas. Ben. Vale? 12 croquetas por innovar. Que... Xa tes as lentellas listas? Non. Sí. Muller, pois vai sendo hora porque son as 9:30 da noite pasadas. Mira, 9:37 agora mesmo. Quedamos pouco. Aí temos o mismo fuso horario, non? Temos o mismo, sí. Bueno, todo por Trento, todo ben, non? Sí, normal nesta época, vaya. Que tal o concilio? O concilio, ben. Ben, non é por preguntar, por saber, porque como non sabía dende hai tempo do concilio. Sí, non se sabía nada dele. Como broma de fin de ano creo que estamos no nivel. Que estaba quedando todo moi mundano. Precisábase algo un poquillo máis. Isto de verdade nunca pasaron como que non unha conexión internacional, todo Isto é maravilloso. Isto é a magia da radio. Vídeos de arquivo, todo perfectísimo. Isto parecía Telecinco, de repente chega Carlos e zas. En definitiva, eu sí que quero dicir que é un orgullo e é unha chulada poder facer isto neste especial de fin de ano, poder atender a demanda dunha ointe tan fiel como é Jenny, que sabemos que estuvo en todos os fins de ano e que mandou este vídeo con tanto cariño, e para min é un auténtico placer e que esta sección faise precisamente para este tipo de cousas. Nacho, bravo. Qué grande, Jenny, qué orador. Jenny, sabes que somos, bueno, que nos queremos moito a nosa audiencia, pero temos moito cariño e nada, ti se queres outra vez poñernos nun apreto, adiante, porque nos estamos dispostos a coller, sabes que danos igual, xa imos a caída, que máis nos dá? Quen dixo medo? En realidad hai tempo tiña outra idea, pero bueno, ao final non mandei nada, pero o que garda sempre ten, Jenny, o que garda sempre ten, ou seja que aínda esperemos que quede moitos anos deste programa e que sigamos falándonos. Feliz ano 2021, que marche este xa, e agardamos verte o ano que ven en directo no especial de fin de ano do 2021. Vale? Bo Nadal, Jenny. Vico, Jenny. Chao. Chao a todos, gracias. Pois, en fin, que maravilla. Pepe, moi ben, Que vos pareceu? Fantástico. Que dicía eu antes que xa din que as que Bisbal ten as rótulas xa de titanio, de tanto derrubarse nesa... Sí, porque era unha canción que pedían ya moito. Efectivamente. Na súa xira Bulería, porque era daquela época, do disco Bulería. Veña, derrúbate, David, veña a derrubarse. Bueno, non vos poñades exquisitos, porque chega un dos momentos agardados desta noite, porque Fernando RQR vai atender agora a miña petición, porque eu dixenlle, xa que chega fin de ano, digo eu que serás quen de interpretar por primeira vez en directo, no como que non, a sintonía de Cheira Kashmir. El dixo que ia dicir. Será posible? Sí, é posible. Imos darlle un forte aplauso mentre se coloca. Bueno, ti colócate, ponte en pé, ti non te preocupes. Presa non teño, pero eu sí, porque temos que rematar este programa a 11:30. Ai, como caedes todos. 11:30. Estamos aquí, que logo ven María Xosé Rodríguez para darlle paso ás badaladas de verdade. Nos imos tomalas un pouquiño antes, como todos os anos, por ser alguén que quere practicar, que sempre hai que pensar en todo. E agora, con todos vos, amigos, amigas, por primeira vez, no como que non, aquí, con este atuendo que gasta, en fin, mellor que o vexades no vídeo podcast Cheira Kashmir, de Fernando RQR. Un aplauso, por favor. ¡Bravo!
Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar. A Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar. RQR chega o teu show, puro rap, puro funk, puro trap, puro flow. Estilo hip hop, o rei da nación. Unha para os de TikTok, outra para os de Co. Mira, rula, esta vaquiña non se vende. Unha cabra mala dicindo que non aprende. O que vale non o testi, nin o que está enfrente. Dalle unha, dalle outra, porque non se rende. Entendes? Que vas a entender ti? 1, 2, 3, Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar. A Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Nacín no Himalaya, suaviño, meniño, onde vou gritan vaya. Sen sair do niño, pequerrechiño, forte como un super saiyan. Sempre guapiño e riquiño, podes velo ensaya. Non ensaya, nunca falla, non se calla. Calla quen calla, como lume raya. RQR is on fire, RQR is on fire. O rei, o King Kong do ring. Sin ton ni son, ninguén entende o que di. Non teño unha movida, é unha movida. Por eso que cheguen e que digan e ring e fin. Un eagle no green, sentar a cabalo e agarralo pola crin. Sencilla ni sillín, collín, pra min. Todo bote do casino e corrín. Make it all in. RQR na casa. One more time. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar. A Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, xa sabías que Goat. Fernando RQR, Cheira Kashmir, ese aplauso fuerte. Bárbaro. A canción ten un final inesperado como as películas de M. Night Shyamalan. Espectacular. Bueno, son as 9:43 nestes intres da noite. Quedannos canto. Bueno, algo menos de 2 horas de programa. E aínda temos moitísimas cousas que contar. E a xente, os amigos do Como que non quixeron en ningún momento deixar de enviar felicitacións. Están agora chamando, estamos recibindo nestes intres aínda máis felicitacións en pixama de xente que quere unirse a esta festa do pixama. Podedes seguila agora mesmo nestes intres en YouTube, @comoquenon radio. Estamos emitindo simultaneamente o vídeo podcast agora mesmo e tamén podedes seguirnos nas nosas redes sociais, Twitter, Facebook e Instagram @comoquenonradio. Imos recibir máis felicitacións, non? Porque temos máis. Pois a ver que ven, veña, dalle. Será? A ver, dalle pina. Hola rapaces, aquí estamos, de fin de ano. Un 31 de decembro, onde está a garabata? Onde está o traxe? O traxe é este. A festa do pixama, dende Galicia en Goles, Tresandí, Como que non radio, o día 31 de decembro. Preparados para gozar dunha noite bella moi especial. Xa vimos de facer a carreira da San Silvestre. A diferenza de outros anos, en vez de ser unha carreira con milleiros de atletas polas rúas, foi unha carreira persoal. Marcas o tempo, queda registrado e cando remate o prazo o día de Reis saberemos en que posto quedamos, porque é unha carreira virtual das que se levan agora. Son as carreiras de moda da nova normalidade post-Covid-19. Feliz 2021. Vai ser difícil que se sea peor que o que remata hoxe un 2020 vaite canto antes. Boa noite bella, Como que non radio, dende Galicia en Goles. Y después... ¿Qué estás lendo? Ferver un oso. Ferver un oso. Pero un oso de vogal aberto ou pechado. Oso. Ferver un oso ou ferver un uso? Uso. Ferver un oso. Uso. Estas son as típicas charlas que ten Porco Bravo nas súas festas de pixamas.
Sí, somos Porco Bravo, estamos mandando unha mensaxe desde o futuro porque non estamos no ano 2020, a que non, Boquete? Estamos no ano 2021, decembro de 2021 todo mellor do que apuntaba. Claro, seguro que tedes medo por ver que pasa co ano que ven, non? Porque este foi boísimo, foi un ano espectacular, verdade? Tremendo 2020, é o mellor, por lo menos para min, o mellor ano da miña vida. Un ano de manual, cos seus 365 días, os seus 12 meses, un tras doutro, un par de cambios de hora que sempre fan a cousa máis atractiva. Fixémolos todos, ademais. Todas as estacións, hai que ver inverno, hai que ver inverno. Hai que ver. Pero moi ben, non? Non teño queixo. E 2021 presenta algúns pequenos cambios, pero todo foi a mellor. Cambios como por exemplo, que xa non se toman uvas, verdade? Agora é moito mellor, o sea, moito mellor que as 12 uvas son 12 mandarinas. Agora, o que se toma son as mandarinas. Moitísimo máis difícil. É moitísimo máis difícil que require un esforzo, require unha preparación, un entrenamento, require moito máis. Pero vos estaredes tomando nuns momentiños as últimas uvas que se van tomar na historia de España. Así que aproveitades porque non vai haber máis. Nada máis para despedirnos, o único que queremos dicirvos é que nós xa non facemos serie, xa non facemos audiovisual, agora o único que nos interesa é a parte de audio, do audiovisual, en concreto a música rock. Está pegando fortísimo en 2021 a música rock, pero música rock acústica e a capela. A capela, é dicir, non hai guitarras, as guitarras cántanse. É dicir, chan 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 feliz 2021 chan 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 chan. Yo de tu lado me fui. Aí estábamos Porco Bravo, Óscar Cruz e Jorge Boquete, grandes amigos do Como que non, que vos votamos de menos, esperemos que estean connosco tamén esta tempada. E antes, Xoán Galán, dende o Galicia en Goles, que por favor, se non estades vendo o vídeo podcast, estades perdendo. Hai que verlo, Hai que verlo. A Xoán Galán hai que verlo. Sí. Díxome, Xoán, vou contalo, que con Xoán teño confianza. Díxome que cando o fillo lle grabou a felicitación, porque grabou ya o fillo, acabou e díxolle, papá... Así no, Así, esto igual. Isto es que vamos. Bueno, Así aí no. quedou, grazas Galán. No. Grazas Galán, porque así. Galán. Bueno, así sí, para nos está moi ben. Por certo, imos co Reto Men's Health, por favor. ¿Cómo? Irene. Ajá. Temos sintonía de Reto Men's Health, Bueno. ¿no? Puxe, va, dalle. Irene, quece que saes, Dalle, Irene. Dalle un pouco de sintonía. Vamos pola banda. É moi de Eva Nasarre. É moi da miña época. Bueno, temos o Reto Men's Health e imos facelo rapidamente. A ver, falamos con Irene. Que tes pensado para propoñerlle a estes dous? Estes dous son Pepe Capelán e Fernando Requerre, que hai un mes e medio polas cosas estas de que un se quece a boca, dixeron cousas que o mellor non querían. A ver, teníamos que facer un reto, sabes, destes de machitos. Ja, e ao final, traca. Bueno, temos báscula. Por favor, Pepe, vai buscando a báscula. Vamos, e imos ver que terían que facer. A ver, cal é o voso propósito? Para que quede claro tamén, para que saibamos que queredes facer. O primeiro é pesarse mellor na alfombra, porque pesa menos. Vale. La alfombra pesa menos. En serio? Perfecto, Sí, moi porque é como mullidita, entón pesa un poquillo menos. Ostras, non sabía. Sí. Bueno, son cousas que sabe a xente que tivo que espera, dar o que peso. estou, pero perdón, é que estou vendo a báscula, flipo. Espera, no, pon aí no medio, Sí, eu non Pepe, vexo, que senón non vemos. Aí, Espera, non vou levantar. Vale, espera, Pepe no que ven sendo o chan A ver. normal foron que foi Son 10 kilos menos fácil, A ver, imos algo. Vou Pode ser 10 kilos menos na alfombra. Ai, que hai trampa, Eso pode ser 1,75 kg menos na alfombra. A ver agora. Imposible que sexan 10 kilos menos na alfombra. No, 3 solo. Ai, Dios mío, pero casi pesamos o mesmo. 3 menos. Saco da alfombra, porque al final ten razón aquí Fernando. 67. Pero eu vou alfombra. Eu vou a quitar a camiseta, para pesar. É que o teu traxe pesa. Deu 67 seco. Cuidado que se quita a camiseta, cuidado, Ollo que ven a intimidar. Iván Drago. Bueno, Bueno, el último guerrero, cuidado.
100 kilos de mandrul, Sí. Puxose tan forte que lle cambiou a cor da pel, cambioulle na parte dos antebrazos. Porque non o rego do sanguíneo é diferente. Cuidado. Non pasa, foi o veciño do estudo do Lau que estáse grabando Galicia en goles. O que non vexo é a perna igual de traballada, Está un pouco jalo, non? Sí, a perniña está un pouco traballada. A adestradora está vendo defectos xa. Sí, eu xa estou analizando a situación. A ver. Bueno. Iso non. Iso como un porco en calde é así. Non te movas, Dios mío. Fernando está dicindo que se non fora na alfombra pesaría 6 kilos máis. 93 vamos a poñer aí. Ostras. 93 kilos 300 gramos. Pesa o músculo. Puro músculo. Pero o músculo pesa máis que a grasa, eso sempre, de sempre. De toda a vida. Sí, eso é. Temos o punto de partida. Vale, entón, Carlos, Irene, temos o punto de partida. Tiñamos 67 con canto? 67 e pico, que son 3 kilos máis fácil, xa cho digo. O pico hai que baixalo, non? Bueno, eu estou vale, en 70. Polo que vexo dá igual o peso partida, quer decir, é igual que sea mentira que estemos en riba da alfombra. Isto é igual todo. Mira, ahora en serio, eu esta mañán pesei 96 kilos. E por arte de magia, agora acaba de pesar. adelgacei un pouco. Espera, tamén depende da báscula. Espera porque di Pepe, bueno, a ver, imos atender o que nos dixeron e ten todo sentido porque Pepe acaba de dicir que está en 70, que son 3 kilos menos o que lle pesou a báscula, e Fernando dixo que estaba en 96 e que ten agora 93. Por lo tanto, fixemos o da báscula, que o da báscula, amigos, como todo neste programa, non contou para nada, pero é o bonito que quedou. Gravámolo, tal, bueno, non quería decir nada, pero que vai pasar? Vamos traer unha báscula de verdade. O da báscula foi como a explicación. Bueno, logo a ver se podemos traer, a ver se conseguimos unha báscula. Esta é de verdade, pero hai que poñela en chan firme. Bueno, entón, imos partir coa base, imos facer a media. A media, va. 95, 94, vale? 94. No, 96. No, porque se despois baixo Parece que vai parecer que non vai 96-70. Eu vou tomar en serio. No, vamos a partir do que deu a báscula. 93 e 67. Vale. Sí. Veña. Vale. Bueno, veña, vale. Pois entón, volvémonos a pesar da mesma báscula encima da mesma alfombra. Vale, mira. Vale, traemos a claro, imos traer a mesma báscula. Claro, así polo menos sabemos que co mismo pijama. Que quede aí no plató total, o sea, o plató aí non molesta. Aparte como é branca e a alfombra ten tons así grises e tal, non, tamén vai ben. Sí, pero unha báscula que despois cando lle peta aspírache tamén. Ah, sí, é unha rúa. Sí. Está moi ben enseñar. Vale. Eu teño unha dúbida, Carlos. Sí, adiante. Quero dicir, o reto cale que que non o sei aínda. O reto que Fernando pese 66 e Pepe suba 96. No. Este podría estar moi ben, pero creo que Pepe non está de acordo con esta pola labor, non. É como naquelas películas que cambiaba a nai coa filla, non? De personalidade así como. Bueno, sí, que entraban na máquina e cambiaban. Eu que lle quero plantexar a Irene pola miña parte. É o seguinte, é dicir, eu que ti digas vale para mí. Vale, eu estou entrando nunha edad provecta. Bueno. Pepe. Entón, quero. Que pasa? Pepe, que estás moi ben. Sí, home, sí, a ver, por anos que teño tú moi ben. Pero gustaríame de aquí a que remate a temporada na season final ter o físico de Adrián Díaz. Bueno, pues, por exemplo. É fácil, non? Ou parecido. Adrián come queixo, chorizo de melón, non hai pero fallo. ter un físico parecido ao de Adrián Díaz. Similar. Hai que mercar unhas calzas tamén. Que me dirías? Que podo facer? Ti me dirías o mesmo, porque iso non... perdón, non, que creía que estabas falando de outra cosa. Pois nada, que tes que cambiar a grasa por masa muscular. Vale, iso como facemos? A ver, step 1. Step 1 comenzar unha dieta que che axude a eso e entrenar. Entrenamento, vale, Sinto moito, pero entrenar. Sí, entrenamento. Eu estou concienciado de facer adestramento. Que tipo de adestramento? Bueno, Adrián tamén dicía que el fai moito traballo co propio corpo, co propio peso. Pois recomendoche eso, ou ir ao gimnasio e levantar peso. E tamén podemos recomendar ver a túa canle de Instagram, que todos os días tes unha clase de 1 hora de duración. A ver, eso sí que che digo, que se o fas todos os días comigo, quedas de rechupete. Como? Bueno, entón espera. O da clase de ximnasia tamén. Xa estaba como que estábamos.
A ver, Pepe, que non son nin as 10 da noite, que van a ser as 10 menos. Hoxe non é a unha, Digo unha cousa, digo, Pepe é que non o podía evitar. No, quero dicir, xa estaba foi aí. un centro con efecto hombre, rosca a punto de Era coa cana. Era poñerlle o pé. Sí, era poñer o pé, era Xa máis perderá difícil a costumbre, botala fora que metela dentro. Mira que lle teño metido fichas na Liga dos Cantantes Extraordinarios, pois Dios mío, marchaches con todas. Por certo verdad, que hai que dicir que é a última gañadora da segunda temporada da Liga dos Cantantes Extraordinarios que a temos aquí celebrando con nos. ¡Bravo! ¡Qué guai! Que non é. Que guai, que te lo estás pues pasando, por certo. Moi que- ben, moi Porque ben. a primeira vez, Irene é a primeira vez que ven a esta tolería. Esperemos que non sexa a última. No, entón, non. dieta A e última exercicio. non vai ser. Non, xa che digo eu que non vai ser a última porque ten cousas logo que ten que facer un repaso do que acontece claro. aquí dentro de 6 meses. Dieta e exercicio, vale, pois Pero eso anótamo. que ten que comer? Polo de currar, por exemplo. Polo e arroz, como todo o mundo. Polo e arroz. A ver, supoño No. que alimentación equilibrada, sana, non picar entre horas, non azúcares engadidos, Ajá. etcétera, etcétera. Básicamente, Como é ni o frito. de adestramento xe como é, a mí me Podo interesa dar ese unha tema. clave. Sí. Eu podo dar unha clave. A ver, Adrián. Primeiro, que non sabía que Irene ten unha clase diaria e ima apuntar esas Home, clases que porque, no seu Instagram todos os días. Bote seguir. Veña, Sí, va. Eso vou non facer. porque Adri últimamente non estás moi en forma. Estás que pegando, eu- estás eu- pegando. Estou me que digo deixando. que- Pero hai unha cousa moi importante que dixo Irene. E a clave de todo isto é a alimentación Sí. e que ten que empezar dende o almorzo. Ah, Hai exactamente. que almorzar ben, comer casi ben Regulinchi. e cear moi mal. Moi Cear mal, moi mal. entendedeme, pouco. Pero podo comer, o sea, por exemplo, como fixen hoxe que comí unha pizza do Telepizza mediana eu solo dunha sentada. Eso non se Ti- pode facer. ti Sí, se comerías? pode facer. Sí, vale. Claro pode, que se pode pode facer, pero tens que ter un pouco de facer o réxime o resto da semana, Vale, sabes? o sea, un día a semana podeme dar un homenaxe, por Sí. exemplo, cando veña o como que non Ou e máis, poñerme hasta ou máis. cencerreta de chourizo de melón. Sabes cal é a miña ciencia? Non ir aos extremos, sabes? Nin comer leituja todos os días, nin pegarte o empacho padre Vale. varios días, senón o que dicíamos antes do programa de todos os días comer un pouco ben e un pouco mal, vale. Pero hai que Pero hai facer que exercicio. adestrar, quero decir, si ti un día adestras estupendamente e apeteceche unha pizza, cómela. Claro. Pero si un día non che deu tempo a adestrar e non fixeches nada en todo o día, que non sexa ese o día en que das a Pero e homenaxe. si ese te apetece. Pero si ese te Falo, apetece, pero falo igual, o día metes unha siguiente mano no entrenas. bolsillo, No. sabes? Metes unha mano no bolsillo e pellizcas, sabes? E Eu vou- aí dis, non eu podo, vou a hoxe facer non os podo. adestramentos. Hoxe non podo. Eu vou a facer todos os días. Todos os días. No, 4 ou 5 días a semana. Está Con ben. 5 días a semana vou 4 facer. ou 5, ben. Veña, vou. Eu comprométome. Pero Vale. ti tes moito que baixar, Fernando. A onde Claro. queres chegar ti? O meu peso chachi tal son 80 kilos. Vale, aí pois o deixo. Que por ti tes certo, que baixarlle as calorías da dieta e ti tes que mantelas máis ou menos. Eu mantelas para estar como este chaval, que Claro. mira como está, madre mía. que O por certo engadirlle un recordemos que todo isto comeza porque hai un plano O planito. que non lle gusta a Fernando, que lle saca un pouco a Este plano, Entón el protesta Vale, e non vale. sei que. Ahora como É que non teño está abdominais- feito, Mira non que está lonxe- feito a que boa. lonxe Pero eso é unha chegamos. mantiña, Eu, sempre Carlos, na barriga. quérote moitísimo, ti sábelo, eu quérote moitísimo, pero ese plano non está feito a boa. Que así baixiña, Porque ademais. un contrapicado falsísimo, altura de flotación. Pero a ti Sáleme a papada que e como todo. merendes. A ti fixencho. Pero como a ti merendes fixenche. un pouco forte, Pero a ti non claro, cho fixen, claro. non? Bueno, pois entón ti non protestes. Claro, ti non protestes. Bueno, cal é o reto para que quede claro? Cal é o voso obxectivo? O meu obxectivo é mellorar no físico, poñerme aí Sí? To cachitas? non cachas, pero si ben. Vale. Pechis. Moi ben. Pechis, como en 6 meses darame tempo, Irene. Arrea, de Sí. sobra. Sí. 2 meses estás como un flan. Ata podería eu poñerme pechis en 6 meses. No, ti non, Carlos. No. En 6 meses sí. no, En Carlos. 6 meses sí. Pechis. El antes, el Claro, eu antes. teño que baixar daqui, Ben. porque aquí xa veres que Como se menea. Sí, cuidado, aí eso bandullo, O sea, que esto está teño meneando. que intentar subilo para aquí. O problema é que me caéronme os abdominais de leite e saíronmos de cervexa. Claro. Pero mellor facendo pino. Claro, Bueno. pero isto teño que subilo para aquí. No, pero ahora falando en serio, eu creo que si Pepe adestrara, só con adestrar, Claro sen que cambiar a sí. túa dieta, adestrando unha hora ao día, poste fino en Unha hora, vale, en 2 pois- meses. Pois Que pasa con Fernando? Fernando é un home que fixo deporte toda a vida. Aí está. E ten un corpo moi habituado aos extremos. Aí está. Entonces, ten unha facilidade moi grande tanto Para arriba e para baixo. Claro, para engordar como para poñerse fino. Aí está. Entonces, él sabe que si en 2 meses se pon como ten que poñerse, que xa o fixo moitas veces, Aí ponse. está. Hombre, Bueno, claro que- ahora preciso 3, Que meses. a memoria muscular que temos. Pero eso Pepe sí. igual non ten ese recordo de sacrificio que máis te ¡Jamás! Por eso,
Jamás. O que máis che vai costar É algo que o levo moi a gala. Ademais de sacrificarme en la vida. O que máis che vai costar é coller ese punto de sacrificio, ese punto de constancia, pero en canto teñas, vamos, en 2 meses estás como... É que eu escoito sacrificio. Bueno, pero ti e máis eu estamos noutro... Pero eu dende aquí quero sacar a Irene o compromiso de que nos faga supervisións periódicas para ver como vamos, para que nos tome a lección, aínda que sexa que interveña no como que non unha vez cada tanto e nos vaya tomando a lección unha vez cada 3 semaniñas ou así, imos falando, paréceche. Ou un mes, sí, está ben, está ben. Perfecto, genial, pois moitas grazas, Irene, vamos a tope. Eu voume gravar entrenando, adestrando o Irene. Bueno, tamén, vale, como comprometémonos Fere máis eu a gravar proposta. Adiante, Irene. A que fagades, cando colledes un pouquiño de fondo, a que fagades en directo comigo unha rutina. Veña, home, bravo. Veña. Pero iso anunciámolo, Iso, se facemos, anunciámolo. Si, ti que vas facer? Podo facer unha petición cinéfila? Por favor, señores. No momento no que eles estén así cachas, que digas, guau, que cachas están e tal, podemos recrear aquela escena entre Schwarzenegger e Carl Weathers en Depredador, chocando cando fan así co brazo e din fillo de Handawa. Vale. Eu. Ahora digo outro máis. Vou máis alá. Teño que ver o programa logo para lembrarme de todo. Se non baixo, o sea, non fago o traballo, eu pélome no season finale. Corto a melena, a coleta. Veña. Chamamos a Shape de Sailor para que veña e corte a coleta. Estou nas mans dela. E cando empezamos? Mañá, xa. Día 1. Mañá. O día 1. Sí, veña. Vale, día 1. Eu se non chego ao obxectivo, afeítome. Vale, veña. Queda dito. Isto queda dito. O que diga, ela é a Suiza. Eu creo que sería máis efectivo porque un di cortar o pelo e outra barba. Eu creo que cortando outra cousa iba a ser... Bueno, que me din que hai que poñer música, que son as 10 da... Mira, xa soaron os pitos das 10 da noite, estamos no como que non, no especial fin de ano, no especial do pixama e temos recomendacións para que poñades nas vosas festas particulares, que este ano van ser máis particulares que nunca, e seguro que queredes música, e nos dende aquí temos moitas propostas. O mellor non vos prestan, pero bueno, na variedade está o gusto. Preguntei a Fran Rodríguez cal é esa canción que non pode deixar de soar nunha festa que organice el de fin de ano, e a resposta, a ver, habitual non foi. Bueno, non é habitual, pero sabes que a min as cousiñas, pois a cabra tira o monte. Sí, claro. E bueno, pero ten unha relación directa porque lémbrate que logo xa falaremos un poquinho máis a fondo, pero en nun Nadal calesquera, cando se estreou aquel famoso vídeo de Michael Jackson, o Thriller. Si, falaremos despois diso. Entón, claro, eu sempre fun máis de Jermaine Jackson, o gran loser dos Jackson, que de Michael. Entón, el, claro, pois eu entendo que un pouquiño, pois non sei, apretado polo éxito de Thriller, decidiu facer o seu propio Thriller acompañado dunha cantante que tamén estaba en boga naquele momento, que era Pía Zadora, e fixo unha auténtica maravilla, pero auténtica maravilla. Ti o sabes, Carlos? Sí, é nunca ben ponderada. Que se chama When the Rain Begin to Fall. Bueno, pois se alguén non a coñece, que non se marche. Ti non a coñeces, Gracián Díaz, ti tampouco. Escoitade, porque isto é canela en rama, que dicían as folclóricas. Hombre. Dalle Pini.
como que non da Radio Galega? Pois aquí está a miña felicitación coas miñas mellores galas e ben de brilli. Sabedes que non escatimei en brilli, que me gusta a min. Oi, moitísimas felicidades. Moi feliz 2021 a todos. Solo vos resumo moi facilmente que o voso 2021 non se parezca en nada ao 2020. Con eso creo que xa imos todos safados por moito. Nada, que vos desexo o mellor. Espero poder visitarvos no 2021 polo menos unhas cantas veces, non unha. Non me seades cutres, que tedes programa todas as semanas. Eu quero estar, non sei, xa non digo unha vez ao mes, pero unha vez cada 3 meses creo que sería necesario. Mándovos un bico, gracias por todo, por ter paciencia conmigo no vosso programa, por tratarme tan ben, e nada, que vos desexo mellor. Sodes, bueno, queremos un mundo. A ver, dicho xa gravar aí, amigo. Xa está. Vale, xa está grabando. Hola, que tal, amigos da Radio Pública Galega do Como que non? Feliz Nadal. Xa sabes que estamos en riguroso directo. Que son, que dice? Vale. Que son entre as 10 da noite e as 12. Estamos en directo aquí, que se llama 9 da noite. Cando queira, Carlos. Eu quero mandar un saludo para todos os amigos do Como que non da Radio Galega, a Carlos Tresandí, todos os que estades aí, hoxe que comemos as uvas en pijama. Non me quero enredar, eu como representante do Galicia en Goles, xa Galán creo que saliu en pijama tamén, eu sabedes que vengo moderno bien, mira, vengo. Faltan zapatillas. Nas levo, calcetín Vas fino. frío os pés. Estirado de goma bien. Abrijadito. E teño unha canción que quero dedicarvos, que compuxo para vos, para todos os amigos do Como que non, que se chama chamase Canción de Navidad. Preciosa. Carlos Tresandí, de Como que non. Qué bo. Como que non, de Tresandí, como que non. Ese programa de la radio gallega. Feliz ano, feliz. A tres voces, Janet. Como que non. Feliz 2020 a todos os amigos de la radio gallega. 2021, Janet. Dale, para aí, Me cago en Pois aquí seguen chegando felicitacións, neste caso de David Noia e de Fátima Pego, compitúa ademais da Panorama. Sí. Que estivo connosco aquí hai un mes, tamén hai pouquiño. Sí. Tamén era a primeira vez que viña, e pasou no Pepa Teta, nos encantadísimos. Pipa e que Pepa Peta. Saíume entre Pepa e Teta, entre Pipa e Pig, unha cousa rara. Bueno, imos non quero enredar máis porque temos moitas cousas e vamos fatal de tempo, como é moi habitual neste programa, pero hoxe imos facer un concurso a distancia no que xa participou Adrián Díaz. Ti quedas convidada a facelo, pero un día que veñas ti soa e que disfrutas de todo, non esta tolería, senón que xa nos centraremos en Irene. Pero hoxe imos facelo cunha ointe, abrimos as vías de comunicación e dixemos, pois como non poden vir os ointes a vernos como é habitual, pois imos chamarnos por eles. Antes de nada, Penny, imos xogar o concurso a distancia, polo tanto, o que hai que facer é poñer a sintonía. O concurso a distancia. Hoxe xoga connosco dende a súa casa en pixama María Pazo. Que creo, se non me trabuco, que xa nos está escoitando outro lado do Sky, tomándose un copazo. Tone. Un gin tonic, moi ben, pois benvida, como estamos, María? Hola, que tal? Bueno, sabes onde te metiches, non? Ti coñeces, eres ointe do programa, sabes de que vai un pouco o concurso a distancia. E imos xogar contigo. Que estás bebendo? Bueno, estás bebendo Malibu con piña, iso Malibu con piña. Sí, mira, parece que si pon cara de que sí. A ver, María, que te escoitemos ben, a ver se te escoitamos ben. Dalle aí, Pini,
Fálanos, María, hola. Non vai ser por micrófono, María? Con piña, sí, un Malibu con piña. Malibu con piña, bueno, non se pode dicir marcas na televisión. Xa o dicía. Micrófono que ten María, Xa o dicía, sí. Vaya pepino. Non fuches o barato, María? Non fuches aí. No, vou de marca sempre. Moi ben. Bueno, sabes, esa primeira concursante non presencial. Convidada, non presencial tamén, que vai participar no concurso a distancia e ademais vas facelo como originalmente ia ser este concurso, a distancia, porque ti estás ali e nós aquí, polo que sexa. O concepto, bueno, un día contaremos o director de contidos acaba de decir que todo isto está cuadrando, está todo. Ten sentido. Por certo, o director de contidos hai que dicir que se acaba de cambiar de pixama, Leva posto agora un disfraz de gorila, un pixama de gorila, que é maravilloso. De lomo plateado, que se di en plan. Moi ben, mira, que bárbaro facendo aí. Xa vemos que ata o micro recolle Sí. O retumbar da túa caixa torácica. Outro pechis, Irene, outro pechis. Bueno, María, imos xogar contigo. Sabes como vai o conto? Imos co Explícacho eu, María, explícacho eu, mira. Isto é moi sinxelo. No, está calado. Pecha yo o micro, Adrián, que quere trolearme. Isto é moi sinxelo, María. Si non acertas na primeira ronda xa podes colgar. A sección de piña, amigos. Bueno, sí. Ya podes colgar. Bueno, iso que lle fixo Fernando RQR a Adrián Díaz cando participou. Acabei a primeira rolda e dixome xa non poder gañar. Entón, por eso, esmérate na primeira rolda. É o que quero decir. Xa, mira, vou deixar o micro para non falar. No, que entras na final, hombre. Bueno, non enrededes que temos moitas cousas, temos moita plancha. Non temos tempo. Claro. Bueno, María, imos coa primeira proba. O que di Adrián ten razón, quero dicir, hai que puntuar moito nesta para poder chegar a unha boa puntuación na segunda parte. É moi sinxelo, imos ter 30 segundos imos propoñerche un enunciado, nomes de árbores, non vai ser máis doado, e ti tes que dicir o maior número de respostas. En 30 segundos, se repites, non pasa nada, non contabilizamos. E se erras tampouco pasa nada, pero simplemente non contabilizamos, pero aproveita os 30 segundos para tentar puntuar o máximo, que non che pase como Adrián. O mellor deste programa son as explicacións de Carlos Tresendí. Perdón, esta está, perdoa, esta é das máis canónicas, É que como queredes que explique unha cousa que máis sinxela. Bueno, estaba me mirando todo o rato dicindo, "Oxe, vou no clavar, para que cales a boca." Este tipo vai ver o que é unha explicación dun concurso. Bueno, María, imos coa primeira, logo falamos da segunda parte. Tes 30 segundos para dicir antes de que diga o enunciado xa concreto que son homes e mulleres, válenme os dous sexos, vale? En canto diga tempo, comezas a contestar. Pini, estamos preparados? Tes 30 segundos para dicir e valen grupos tamén, vale? Grupos e individuais de dous sexos. Que nervios. Nomes de humoristas. Tempo. Pepe Capelán. Dalle, máis. Fernando RQR. Sí, Goyo máis. Jiménez. Veña. Eva H. Sí. Cristina Rubio. Sí. Femino e Cansado. Dous. Cantareiras. 13. Sí. As Cantareiras de Ardebullo. Dous tamén. Dalle. Martes el 13. Roberto. Martes 13. Vaya. Os conectos. Vale, xa está tempo. Moi ben, ti só. Pero Touriñán repetí porque dixo as Cantareiras de Ardebullo. Pois nada, María. É fin de ano, xa tamén dalle outro. Pois nada, María, moitísimas grazas por participar. Vémonos no próximo 11-12. concurso a distancia do María, sabes? Dixo Les Luthier, que son moitos, dixo. Dixo Les Luthier? Sí, dixo Les Luthier. Dixeche Les Luthier, María? Sí. Aí son 5. 1, 2, 3, 4, 5. Non, agora non son 5. Carlos, directamente a final, xa está. No, a ver, eu estou contabilizando, ela foi dicindo nomes. A ver, o de dicir os do programa que valgan dous. No, eu non vou facer trampas. Un dúo cómico son dous cómicos. Carlos non vai facer trampas. Un dúo cómico son dous cómicos. Claro, fai
sempre. Famini Cansado son dúas persoas. As cantarías das debullo son dúas tamén. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bueno, les luthiers quitos do medio. Pero ata aí... Bueno, contalle un. No, que non lle conto ningún. Pero ata aí, e ti soa, fixeches 13 respostas. É verdade. Era só, Famini Cansado, martes e 13. Non sei que pasa Adrián, pero está renegando coa cabeza. Deixar sola a miña familia hoxe para vir aquí con vos. Pero bueno. Mamá, perdóname, non o volvo a facer. A ver, María, vemos escoitar a María. María, como te ves? Estás nerviosa agora? Jolín, que isto foi peor que selectividade, É moi complicado. Fixéchelo moi ben, sen copiar nin nada, quero dicir. Sí, sin axuda, Sen chuleta. Sen axuda ninguna, bueno. Guiadiña, perfecto. Bueno, tes 13 respostas, son 13 puntos que non che vai quitar ninguén, vale? Pero agora imos subir nota. E agora sí que todo o que pase na segunda parte, unha de dúas, ou plantas e quedas co que acumules, ou no momento en que arrisques e erres, quedarías tan só cos 13 puntos. Pero pode sacar moitos máis. Imos subir nota a ver que pasa. Dalle, Pini, veña, subimos nota. Estamos con María Pazos, que é a ointe seleccionada de entre os milleiros de solicitudes que tivemos para participar neste especial fin de ano, cando son nestes intres 22:19, case 20 da noite. Queda xa menos de 2 horas para rematar o 2020. Estamos con María Pazos. María, imos xogar a esta segunda parte na que é moi sinxelo, hai preguntas con opcións e son 5. E a medida que imos subindo de pregunta, temos máis puntos en xogo, pero tamén temos máis opcións, vale? Non se pode explicar máis curto que isto. Nin mellor. Dios mío, teño Co fácil que sería escribir un papeliño, sabes? Cas instruccións, repetilas cada programa, que cada programa cambia, María. Pero claro, pero iso non ten mérito, porque nós neste programa facemos un esforzo por innovar. Iso é máis complicado. Claro. Ti entendiches, verdad? Bueno, a primeira pregunta vale un punto, ten dúas opcións e unha correcta. No caso de que erres, pois non vas perder nada, porque vas quedar cos 13 puntos. Entón, a primeira vouche a facer e despois imos falando. Pareceche ben? E imos explicando. E xa que estamos nesta noite, a primeira pregunta pois ten que estar relacionada con este día tan especial. Quen acompaña a Galloso na retransmisión das babaladas desta noite? Quen despide o ano con Galloso esta noite e dá paso ao 2021, vale? No Obradoiro ali, coa berenguela. É de Ribeira. Vale, xa estamos dando pistas o que non quería facer nada. No, a ver, é que xa que obligaches a empatar comigo porque 13 foi o que fixen eu. Está que decir, o sea, estades intentando buscar un pique que non ten sentido, pois eu vou na axudar. María é de Ribeira. É unha muller e é de Ribeira. Unha muller de Ribeira con Galloso. É tipo tes, eh? Non, digo vale. Claro, é tipo tes, quero dicir, tes máis opcións. Sí. As opcións son Ana Peleteiro ou Eva Iglesias. Ou Eva Iglesias. Escarállase María, que é unha cousa bonita, está pensando. Esta é a doada, de todas, esta é a fácil, porque estiveron presentando con Galloso as babaladas. Porque podía facer a pregunta de que atleta acompaña a Galloso, pero non, é quen acompaña a Galloso na retransmisión das babaladas desta noite. Podías dicir, quen deu as babaladas con Galloso no 2018 tamén, no como que non, que sería tamén. Tamén. Iso é de Adrián Díaz. Bueno. Pero seguro que será Peleteiro. Coñecido colexio de Compostela, ademais. Ti dis marcamos Ana Peleteiro, María. Ana Peleteiro. Ana Peleteiro, correcto. Sí, señor. Bravo. Bueno, 14 puntiños. Veña. Agora sí que vou formular xa a pregunta. Esta vale 3 puntos, pero ten unha opción máis. 3 opcións e unha correcta. Se queres plantar con 14 puntos sería tontería, porque non vas a ningures. É un farío, María. Sí, el sí, pero porque el ten medo. Quen ten cu ten medo, xa dicía outro. Viñen a xojar. É unha final, joder. Pero vou ler a pregunta e logo ti decides. Cal destas locutoras da Radio Galega vai presentar o especial fin de ano
inmediatamente despois deste programa, do como que non. Queres que che faga a pregunta? Leo as opcións. A ver. Sí, bueno, a ver, tes 14 puntos, perderías un, tampouco é moito que perder, Bueno. Dámoslle. Véxote con dúbidas, María. Bueno, hai dúbidas, claro, vouche dar as opcións. Queres xogar? Sí, claro. Bueno, sí, claro, é un aplauso para ese, sí, claro, é un aplauso. Bravo. Claro. E que tamén, Carlos, co que se está xogando. Claro, cuidado, que estás podes empatar con Adrián. É que hai como un pique a maiores que non contábamos, hai un xiro dos acontecementos. Sí. E isto dá un aliciente a maiores neste concurso a Eu distancia. estou moi tranquilo, porque se sigues explicando o xogo como ata ahora, non vai haber problema en que En non fin. entenda todo. Cal destas locutoras da Radio Galega vai presentar o especial fin de ano inmediatamente despois do como que non? E as opcións son María Xosé Rodríguez, María Xosé Rodríguez. Isabel Freire Isabel Freire. ou Viti González. Viti González. Podo dar unha pista? Podes dar unha pista, sí. Tiña un programa chulísimo na radio que se chamaba Mais Berberechos. Sí. Que no que me entrevistou a min, pero ela non se acorda. Eu colaborei en Mais Berberechos. Eu empecei na radio no Mais Berberechos. Fixo outro programa. Comentaste na radio no Mais Berberechos. Pois eu creo que foi a primeira entrevista que eu di na radio no Mais Berberechos. O meu comezo na Radio Galega foi no ano 2008 no Mais Berberechos. Teño unha camiseta do Mais Berberechos. Eu tamén teño unha camiseta do Mais Berberechos. Esa persona fixo un programa da que eu fixen a páxina de señoras que escoitan. Sí, tamén. O somos quen. Pini, non Ao final estamos todos ligados. Pini, non te sai a música de Parque Jurásico, non? Poñendo, mentras eles van recordando, pois, cando foi a primeira María, vez, ti sabes quen é? A ver, agora só perderías un punto. Sí, a ver, agora non hai moito que perder. Lánzate. A ver, ti cal pensas? María Xosé Rodríguez? Ui, as opcións? Sí, María Xosé Rodríguez, Isabel Freire, Viti González. A miña querida María Xosé Rodríguez. A primeira. No, que pasa? Dixen a miña querida Isabel Freire ou a miña querida Viti González. Ti dis a primeira. Pero máis... Bueno, a ver, María Xosé Rodríguez María é a miña Xosé Rodríguez. Dis María Xosé Rodríguez? Sí. Polo que sexa, ti queres... Vale, cerro. Vale, ben? Pois é unha mágoa, porque a resposta correcta, María, non era esa. Era María Xosé Rodríguez. Veña, ala. Son 3 puntos máis. Levas 17. Que che parece? Así é lo tonto, Vas por boca miña, María. Veña. Bien, va. Imos coa terceira pregunta. Hai 4 opcións e unha correcta. Esta vale 5 puntos. Vale. E agora sí que imos empezar a meternos en fariña. Cal destes humoristas fixo máis especiais de Noite Bella en televisión? Vale? Queres contestar? Sí. Peña. As opcións son Martes y 13, Cruz y Raya, José Mota, Los Morancos. A ver, mía. se queres podes ir desbotando e imos che dicindo se vas ben ou mal. Non te precipites, porque agora Pepe Capelán vai facer unha cousa, vai sacar unha cousiña do bolsillo, vai mirar unhas Non mires nada, non mires nada. Que non me deixa tres andín, non me Non, está prohibido. Nos pegan. A ver. Estaba cagando. Como? Nos pegan. Pero cortastes eso. Que está en directo, señora. A ver, María, Sí. ti que pensas? A ver, desbota un. A ver, hai 4 opcións, solamente unha é correcta, pero podes ir desbotando o mellor as que pensas que non teñen opcións. Repito, Martes y 13, Cruz y Raya, José Mota e Los Morancos. Que dame rabia porque Cruz y Raya e José Mota. Sí. A ver, aquí non hai trampas, Estamos contabilizando por un lado. Sí, entendo. Os que fixeron. Non hai trampas, aquí non hai trampas. Non hai trampas. Os que fixeron xuntos. Sí, Pero que se sumo, quede claro. que por outro José Rayo con José Mota. Non vayas a confundir Martes e 13 con Cruz e Raya, Sí, xa pasou o ano pasado. Xa pasou. Esta broma xa fixen eu. Por favor. Bueno, a ver, por exemplo, ti Martes y 13, que pensas? Que molaban moito, pero... Vale. Sí, con respecto á pregunta. Eu creo que no. Ti crees que non? Pois quitamos Martes. Cruz y Raya. É que... Esa banqueta aí, Cruz y Raya. Que dis de Cruz y Raya?
Claro, porque aí José Mota non... Claro, a ver. O sea, tería que contar as veces que fixo con Cruz y Raya. Cando digo agora en serio, falamos, José Mota non se contabiliza cando formaba parte de Cruz y Raya. Quero dicir, logo el independizouse e comezou a facer os especiais protagonizados. Pero non sumamos, vale? Na resposta non hai suma de José Mota fixo máis porque fixo os seus e os de Cruz y Raya. Contamos Cruz y Raya como... Cando parecía que non podía complicarse, claro, complícase máis o concurso a distancia do Como amiga, es que crías que isto era así, como en Noite Bella, pim pam, pim pam. Isto non se regala, Aquí nin se fai trampas, nin se regala nada. No, nada. Que dis? Entón, bueno, a ver. Cruz y Raya, creo que sí, que Cruz y Raya. Estás entre Cruz y Raya e José Mota. Los morancos tamén quitámolos. Que los morancos... No, Cruz y Raya. Vale. ¿Segura? Rafael, que a mí fai gracias a todos os anos. No, pero iso non te boa, non. Pero ese non é humorista. Está cantando el tamborilero. Non é humorista. Bueno, vai vir, Tenga as súas cousas, Vouche dicir unha cousa. Galloso. Que a resposta correcta está entre Cruz y Raya e José Mota. No, pero ten que ser Cruz y Raya, porque José Mota... Pero para que das 4 opcións e despois... No, bueno, esto... Para decirle que xa está, que xa vai en camiño. Que vai en camiño. Cousa miña ou Carlos non quere que chegue a final. Non digas nada porque ti tes que xogar. Vai a haber pique, Bueno, cal é a resposta definitiva? Xa máis non podemos tirar do carro. Cruz y Raya. Cruz y Raya. Nada, pois... Definitivo? Bueno, pois... Pois nada. Pois a resposta correcta era... José Mota. Mira, María. Ai, quedaches cos 13 puntos. Mira, Cruz y Raya en Martes y 13 están empatados na historia con 9 especiais cada un, pero é que contando o que emitiron no Tracale, que emitirán, bueno, eu polo que lín, contando desta noite, José Mota leva 13 especiais. O que pasa é que como son máis recentes, o mellor un ten de pensar que o de hai anos é moito máis longo. Eu diría tamén o que diría María. Pois foron 9 os de Cruz y Raya. José Mota leva 13. Bueno, 13 como os 13 puntos que leva ela, lamentablemente. Bueno, moi ben. María, de todos os xeitos, moi contentos coa tua participación. Sí. Podemos darte un aplauso grande. E nada, moitísimas grazas por participar connosco. E queres desexar algo pois a nosa audiencia, e xa aproveitando que quedan poucos minutos para que sexa 2021, pois se queres felicitar a familia ou a quen queiras, o mellor alguén que non podes ver hoxe, porque claro, esta noite como este ano é o que é, pois o mellor pois está escoitándote alguén que habitualmente pasa contigo a Noite Bella e hoxe non pode, pois este é o teu momento, María. Bueno, no, a ver, os colegas, a familia que non está aquí, a verdad, pero bueno, ben, un bicazo a todos, un bico palo. E nada, moitas gracias por que veñamos aquí e estar aquí todos aí. Moi chanitos. María, moitísimas grazas. Estou con media penecada, xa. Bueno, pois nada, claro. É que xa somos... ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Bueno, pois María, moitísimas grazas, foi un placer auténtico ter a un concursante, un ointe participando connosco. Bueno, pois xa nos veremos cando volvamos a facer o programa, que volveremos a facer o programa no Palacio con público. de Congresos, probablemente. Pois sí, cuidado, pois non digas de broma. Bueno, non dispares o aire con mellor acertas. Veña, moitas grazas, María, Vicos. Un biquiño, María. E atentos que me din que temos máis felicitaciones, non, Pini? Pois dalle. A ver quen é. Dalle, a ver quen sai. Feliz Nadal, amigos do Como que non. Estou feliz por poder desexarvos unhas felices festas, un feliz 2021 que veña con moita forza e ollo, porque xa meto a cuña de paso, quero volver a estar no programa do Como que non no 2021, Aí o deixo. E agora vamos a dar unha recomendación de como tedes que comer as uvas neste fatídico ano que tivemos, vale? Vamos alá. Esta desdicha completa
Hoy recibí tu tarjeta. Ay, cuánto me ha hecho llorar. Eu como pistachos porque non me sabe uvas. Arbolito con su farol. E porque non me atraganto tanto. E para atragantarme, xa me atragantei co 2020. Xa o 2021 por lo menos empezalo ben. ¡Feliz Navidad, amigos! Y después del quinto ron, para tratar de olvidarte, al fin yo... Bueno, pues isto vai para Como que non radio. Aí estou madrugando para enviarles este saúdo. Unha boa hora. As 12, como suele decir, despuntando mediodía. Vou con este pijama modelo pai, que é pijama para arriba e nada para baixo, porque cando vas tendo unha edad o frío peligroso é no peito. E nada, deste 2021, que decir, xa dixo 2020 moito. Como que non radio por moitos anos máis e que podamos voltar a celebrarlo ali todos xuntos, que esa locura é moi divertida. Apertas, meu! Pois estaban Tania Beiras e David Amor, que tamén se quixeron unir a estas felicitacións. Xa dixen que tiñamos moitas sorpresas. É o que queda, amigos, porque aínda queda moito. E temos felicitacións de, mesmo diría, bueno, de todo o mundo. É que non quero adiantar nada. Imos, que hora é? Pois son xa as 10:34. Pois, madre mía, quedanos menos dunha hora de programa. Imos escoitar un pouquiño de música, porque tamén RQR quixo propoñer a súa canción que ten que soar. Eu son moi partidario. Está moi curtiña, Está moi curtiña, ou seja, que ninguén marche, porque en 2 minutos e pico estamos de volta. E temos unha canción que decidiches a propoñer a audiencia da Radio Galega. Unha cousa para que a xente tamén máis nova espabile un pouco, non? Bueno, claro, para captar tamén a xente nova. Público novo, claro. Que a xente nova a estas horas está así atenta. Sí. Igual pillamos algún por aí. Sí que está atenta. Está vendo YouTube. Mira, saúdalles. Que pasa xente en YouTube a tope. Fai así cos dediños. Como eu conto. Está, ves? Pois, unha cousa de nova, de xente nova. Moi ben, pois dalle. Non, pero presenta. Isto é que é pouco radiofónico, ti, hasta para isto. Non presento normalmente, non sei. Bueno, pero o chollo de Ibai, o do Ibai ese. Que el cuarteto de Ibai, de Lucas Requena. Mi madriña, que nin presentar un tema e que nin para presentar un tema musical. Logo me din que non lle diga nada. Dalle, Pini. Toxicidad fuera, mala vibra fuera, me llamo más gordo, te doy la mano. Toxicidad fuera, mala vibra fuera, no te hago gracia, te doy la mano. Déjame tranquilo, de verdad, quiero estar con mi gente, viendo a Oscar cocinar salmón, jugar a la Bungas y dormir tranquilo con mi perro. Déjame tranquilo. Lo primero que quiero comentar, hay una página que no me está gustando ahora mismo. Me gusta el trabajo que hace, pero que a mí el tema de las estadísticas ya me está generando toxicidad. Producciones Lucas Requena. La gente ya empieza a compararte. ¿Quién es el 1? ¿Quién es el 2? ¿Quién es el 3? Me la suda, me la suda. Toxicidad fuera, mala vibra fuera, me llamo más gordo, te doy la mano. Toxicidad fuera, mala vibra fuera, no te hago gracia, te doy la mano. Déjame tranquilo, de verdad, quiero estar con mi gente, viendo a Oscar cocinar salmón, jugar a la Bungas y dormir tranquilo con mi perro. Déjame tranquilo. Auronplay es el número 1 en Twitch. No hay nadie que mueva tanta gente como él. Se pone con esos pelos que tiene. Es que encima mirad cómo va peinado. Que da asco. Se pone sentado, medio dormido. Y tiene 100.000 personas hablando de un árbol. Eso no hace nadie. Toxicidad fuera, mala vibra
Me llamas gordo, te doy la mano. Toxicidad fuera, mala vibra fuera. No te hago gracia, te doy la mano. Déjame tranquilo, de verdad. Quiero estar con mi gente viendo a Oscar cocinar, Simón jugar a la mongas y dormir tranquilo con mi perro. Déjame tranquilo. Déjame tranquilo. Déjame tranquilo. Moi boas! Aquí Beatriz Serén xa preparada para recibir o ano novo. Como non podía ser de outro xeito, co pixama, concretamente con estas orelliñas que levo postas todo o ano, máis do que a todos nos gustaría. Non é así, Limón? E Viño, que tamén foi outro compañeiro fundamental este ano. Agora xa teño a copa vacía porque creo que xa o bebín todo durante o 2020. Porque para que nos íbamos a enganar? O 2020 foi unha merda. Así que quero brindar con todos vós para que este 2021 sexa moito mellor, que tampouco fai falla moito para que iso sexa real, Así que desexovos a todos moito amor, moita sorte, moita saúde e, sobre todo, que doxe nun ano poidamos estar xuntos. Que tal, Carlos? Aquí estou, xa preparado para dicirlle adeus a este ano 2020, o ano máis pirata que vivimos en lugar a dúbidas. Vaya ano, un ano para esquecer. Por lo tanto, aquí estamos xa preparados para que entre con forza e que entre ben o 2021. Un saúdo para ti, un saúdo para toda a tua audiencia de Radio Galega, un saúdo para todo o mundo. Especial do teu equipo, un saúdo para os meus amigos Pini e Fran, a ver se nos vemos pronto, que en breve vou estar por aí para botar unhas risas con todos vos. Pois nada, aquí estamos en pijama, esperando, hai que quedar na casiña, iso sí, con un boviño, preparados todos para pedir que este ano 2021 sexa normal. Non queremos nada máis que normalidade, un 2021 normal. E sobre todo que leemos esta situación o mellor posible. Con vos sempre é máis fácil que nos botamos unhas risas. Unha aperta, amigos. Feliz 2021. Ai, 1 de xaneiro. Pois está igual que todo o ano pasado, Home, os amigos de Como que non na Radio Galega, feliz ano novo. Estou vendo que está o día para pasalo como pasamos todo o 2020, en pijama. Facede o mesmo, apuntadevos a maior festa do pijama da historia da Radio Galega. Teño dous amigos que sei que van a estar, Pini e Fran Rodríguez. Feliz ano novo a vos dous e a todos os demais. Pois sí, aí estaban Fátima, Bea Serén, perdón, Beatriz Serén, Fátima Pego, e que me quedou moi o brilli deixoume obnubilado. No, pero eles eran Bea Serén, estaba Pedro Pablo Alonso, que vai estar connosco dentro de moi pouquiño aquí no Como que non, e Gonzo, que tamén nos manda pois esas felicitacións, e aparte tamén que co eles dous, estes dous últimos, con eses dous compartiron clase. Estudaron xuntos. Bueno, iban a clase. Bueno, compartiron clase, claro. Porque tamén con María José Rodríguez, que tamén estaba nas orlas do noso colexio ali. Claro, porque estudou ali en Xesuítas. A final, vai abrir. Boa añada. Canta xente celebra aí en Vigo. Canta xente celebra aí en Vigo. Bueno, hai de todo. E logo estamos os outros tamén, que tamén estamos, que tampouco estamos mal. Tampouco está mal. Bueno, tampouco estamos pocán, quero dicir. Efectivamente. Imos un momentiño con RQR, porque, claro, xa que están aquí connosco Irene e Adrián, que van dar as badaladas comendo croquetas que xa están feitas. Entroverada, vou ir a... Vamos aí. Imos ao das croquetas, ya se queres, Carlos. No, isto hai que agardar un pouquiño porque aínda nos quedan 50 minutos de programa, son, sí, 22:41, algo menos de 50 minutos. Bueno, pois imos primeiro a encargarnos dese té raro que fai Fernando. Hoxe quere enfrentarvos. Sí. Como quere facer unha cousa distinta. Eu teño, cando empece o té xa lle boto algo en cara. Bueno, vale. Dalle a sintonía que ten sinto, claro, home, sí. Agora Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. RQR na casa, aplauso pa mí.
canónicamente pedindo aplauso para él. Home, non podía rematar doutro xeito este 2020. Con cartulina. Cartulina, tes. Como, a ver, tampouco vai ser todo bo rollo. Felicitacións, querémonos moito. Un poquinho entre os convidados, un poquinho de mal rollo. Entón imos decidir quen é o máis TikTok Bupecou, se sabedes, entre os dous. Bupecou eles non son moito. Espero que cando abras esa cartulina este a miña cara presente no... Por certo, porque non cumpriu o seu... Non cumpriu. R dixo que iba a poñer a miña cara no reto Millennial e a miña cara non apareceu por ningún. Non fixo, non. Mira, hoxe non vai estar, xa xo digo. Por lo que sexa. Outro día. Pero prometo tamén outra vez. Para a próxima, para o ani, eso. Para o ani novo, xa vas aí a tope. Truenito e ti, Adrián Díaz, os dous. VS, a forma máis doada de competir entre dúas persoas é o Street Fighter. Entón, fixen un Street Fighter entre dous. Hombre. Entón, temos aquí bueno, teño que dicir unha cousa. Sacaches molaubo, tamén cho di. Está ali Adrián triste porque normalmente perde neste programa, entonces xa está triste de antes. Aquí temos a Irene preparada xa, os dous nomes, a barriña de vida, que hoxe vai ir incrementando a medida que vaya, non quería matar a ningún. Vale, pareceme ben. Para que se vexa ben na radio. Sí. Vou envolver un momento ao revés. Vale, para que non se doble para outro lado. Moi ben. Teño barrita de vida e despois un turbo por debaixo, finiño, como nos xogos de peleas, e aí xa, pois o turbo, bueno, está aí un pouco por ver que fai, pero algo fará. É un pouco esta sección é que nos enfrentemos Irene máis eu. Claro, eso. A ver, polo que vin é un pouco Street Fighter etrusco, non? Digo polos debuxos, pola expresividade. Mira, ten aquí un OBS para que loiten entre eles. Aquí estades vos los 4 animando por detrás. Somos nós. Vale. Despois fixen aquí unhas galiñas e uns porcos para darlle ambiente. E uns corchetes, sí, señor. Os corchetes de sempre. Bravo. Valeiros, porque e aquí, como é o momento meu, pois fixen aquí debaixo. Pero hai caricatura túa e toda. Bueno, por favor, se queredes ver isto. Corporativo sempre. Ogue. Eso sempre. Entón, hoxe vai moi rápido, só hai dúas probas. Como o máis importante en todas as épocas, tanto Bupecou como TikTok, é a apariencia. Sí. Apariencia é importante. É moi importante. Ser boa persona e tal, sí, pero o importante é a apariencia. Entón, imos facer un quen es quen. Entón, vos los dous ides ir preguntándome, a ver, ata acertar quen é o que eu elexín. Un quen é quen, pero... No, analóxico, teño aquí, espera. Como que tes aí? Que tes un quen é quen de verdade. ¡Sas! Aí está. Por certo, aí Carlos axudoume na idea. Ides xogar os dous con esta? Os dous. Pero os dous é que é un pouco complicado, porque a ver como se... ti vas dicindo, pois un que teña gafas e ti vas tachando, vale? Bueno, a ver, vai ser complicado. A ver, déixame aquí para ver se... A ver... Eu digo vos. Eu vou elexir un. Non sei, a ver como vos poño isto para que vexades os dous. O importante non é acertar o que é ao final. O importante son as preguntas que facedes. Bueno, vou facer unha cousa. Vou sacar aquí un plano. Eso, como me dixeron a min unha vez. Vou vos dicindo. A pregunta é miña, a resposta é túa. Eso, aí está. Entón, a ver, espera que vai sacar. Ves que é moi lista. Adri, fai ti a primeira pregunta. Irene xa ten home ou muller, femia ou macho? No, tens que preguntar. No, está ben, pero é unha boa pregunta, pero vas gañar moi pouca enerxía porque é unha agora non se pode preguntar home e muller. Estamos no século 21. Claro, hai que preguntar máis amplio. Claro, xénero, cis, pero tal. como gañar enerxía no Street Fighter perdían. Xa o dix, Fran, non estás atento. Xa dixo atento agora, Vou facer a pregunta ben feita. Son preguntas de sí ou non. Como naceu? Sendo home? No, pero son preguntas de sí ou non. No, bendito. Pero, bueno, Pepe tampouco ti deixa que pregunte. No, pero que mira, vouche dar un pouquiño máis de enerxía pola rectificación. Vale, gracias. Fran, como che dicía, bueno, eu xa sei quen é, non é igual. Como che dicía Fran. A ver, tiña para os da radio, tiña dúas tábuas desas de quen é quen, unha para eles e outra para el. E acaba de tirar a súa. Porque xa sabe quen é. Era un momento que non... Pois deixa entón... Que olvidei de abrir o rotulador. Pois deixa entón a outra... claro. En lugar de darnos unha a cada un, sabes? Así xogas. En lugar de darnos unha a cada un, el colleu unha para el e despois tirou unha. Sí, a ver se me lembro despois, claro. Que sobrao. Porque esta é unha sección viva. É unha sección viva. Que pasou? Deixa mover a mí porque ti a memoria como carallo.
Ah, vale. Sí, non, está confirmando con Pepe Capelán que se lembren do que Sí, vale, escolleu vale. Fernando Requero, porque Vale, mellor escolleu agora Teo e despois di que Salvi. Estámonos desviando do tema. Voulle dar un pouco de enerxía a Adrián porque rectificou ben a pregunta. Pero fixo mala pregunta, porque son preguntas de contestar con sí ou non. Fixo ben, repito. un pouco de enerxía. Bueno, veña. Moi ben, está isto Aumento en vermello. este ruidiño é de facer un pouco de enerxía. Toca, Veña. Irene, Pero non me respondiches á pregunta. Claro que naceu home, naceu. Naceu home, vale. Se xa que hai que quitar, cantas. Vale? Pois Home, están quitando todos home. os homes agora. Home. Moi pouco televisiva esta tamén, che No, digo, pero sí. grabas Pouco ti. radiofónica, Bueno, no. Irene, tócate. Adiante. Pregunta, Irene. Emprega ben o Pregunta, Irene. Emprega ben o Deixouse bigote? Deixouse bigote. Mira, con pista vai esta. Gústame a pregunta porque o mostacho é moi desta época. Levase moito. Mustache. Acabamos de pasar o mes de Movember. November, claro, TikToker, é moi TikTokero, claro. Moi ben. Ten bigote e barba, veña. Vai con pista. Ten bigote e barba. Si, home. Como que non? A Sí ver. que ten. Como que non? Como que Boa, non? eso, moi ben. Turbo. No, turbo. Turbo porque acaba de dicir. Epa! A da baixo. Acaba de dicir como que non, entón está dándolle un turbo brutal a Se chegas ao final, podes facer un superataque. Vale. Pregunta, Adrián, tócate. É o teu momento. Levo TDI, Adrián, vaya pregunta. Perdón, eu que, por favor, Carlos, deberías aproveitar e colocar unha cámara xusto onde está Pepe Capelán tapado Mima, polo pero papel. esto está Porque moi fácil, o que vive detrás do papel Pepe Capelán é digno de ser contado. No, é que non é que xa non me dan máis cámaras. Ten barba e bigote. Barba e Pero un bigote. momento, Pepe, tiña barba e bigote? A ver, porque a mí A ver, deixa Sí que ten, home. Ten barba e bigote, home, sí. A min quédame unha máis. Vale, eu creo que sei quen é. Espera, bueno, ollo. Eu creo que sei quen Ollo, que, a ver. Eu creo que sei quen é. Quen é? No, espera, bueno, toca ya Irene. No, Irene acaba de facer No, a pregunta. Ti preguntaches. Eu non preguntei nada agora. Que pregunta? Se faz un concurso, estate atento, Perdón. Vouche dar turbo por a miña culpa. Vale, gracias. Ai. Adeulle turbo agora a Adrián Díaz. É que se non estamos no que Cuidado, estamos. Irene, cuidado que está Despois- gañando turbo. Turbo é a a min barra na de abaixo. casa pregúntanme no, como que non que faz? Agarrar cartulina. Vale, pode ser. Espera un segundo, Adrián, que está Se sonriendo. resolvo o concurso, jodoche moita sección. No, para nada. No, adiante. Vai fenómeno. Vale. Eu creo, mira, faría a última, se fago a última pregunta podo resolver ou teño que resolver antes de no, facer fai a pregunta, Fago a pregunta e despois resolvo ou resolvo. No, resolve. No, Resolve que hai que resolver xa. Vale, resolve, adiante. Eu son moi de, a min gusta o nome moito este e vou tirar porque ademais é louro. Quero dicir, eu considerome louro, é igual. Lucas. Que? Era Lucas. Estamos ante a clásica. Mira, para esta proba. Mira, se acerto, tens que poñer 3 fotos. No. Irene, ti crías que era Lucas? Non. No. Ti que Agarda. cuidado. No, espera que non sei se está Espera, certo. espera. Eu digo que Lucas se podo No. xustificar, pero Non quero xustificación ninguna. Vale. Para esta proba vouche dar enerxía, vouche dar un pouco de enerxía porque efectivamente Lucas, agardade. Que Lucas? Inda non aplaudades porque Lucas? Irene, O das pelucas. Irene. Irena Milena. Millennial. Melana. Vai enche a barra de turbo porque soupo que era Lucas porque chivou Pepe Capelán. Pepe. No. Chivoulle. Pepe. Chivoulle, mira que cara de falso. No. Chivoulle. No. Marcho deste programa. Marcho deste programa, de verdade. Ai, Dios mío. O sea, veño aquí, non está a miña. Perdón. Non. Tanta defensa que faz. Deféndete. Tanta defensa. Vou dicir unha cousa, Fernando, e sin ofender. No, ofende. E sin ofender. Eu sei Vas que ofender. igual ti tiñas a intención da que a túa sección durara 5 minutos. E chego aquí e que a miña capacidade de intuición rebento xa nun minuto e medio. Pero que Pepe Capelán non me dixo Non absolutamente dixen ren, nada. E podo xustificar a miña resposta. Solo sinalou. Ti dixeches, No, ti non dixeches, sinalei. ten barba e bigote. O que Pepe Capelán dixo, que barba e bigote, non sei cando. Cando ti dixeches barba e bigote, solo quedaban 2. Entonces, dos 2 había Pero como que levan 2
próxima pregunta nada máis. Quedaban No, dous. cando dixeches barba e bigote solo quedan dous na Pero táboa. que a ver, Lucas non ten bigote, digo. Por eso dixen que era Lucas, porque cando dixo barba e bigote dixo Pepe. Pois Como que entón, barba e bigote? pero a ver, entón non janaches ti, entón janei eu, Entre os dous, dixen eu, o que non ten barba e bigote, bueno, ten medio bigote, é Lucas. Co cual cuadraba Pode Lucas. quedar deserto o concurso? No, eu sei rectificar. Marcho. No marches. Eu sei No rectificar. marcho, pero non podo sair. Respiras. Cando eu teño un error, sei no rectificar. Tive un error, rectifico. Cousa que nunca pasou, No, nunca. E quedas coa mesma puntuación. E quen gañou? No, falta. No, temos xa tempo para repartamos. nada. Non, Así xa. era esta, sí. É que non temos tempo. Unha regueifa moi rapidiña. Bueno, veña. Unha regueifa rapidiña. Bueno, unha regueifa pero rápida, pero entre os dous, unha regueifa rapidiña. Que crime toca hoxe? Ainda por riba. Regueifa. Ainda por riba de tangarme no concurso, Regueifa. quiero facer unha Regueifa. Vale. Irene, regueifa, regueifamos. Veña. Dalle rápido. Que crime toca hoxe? Dalle. Na regueifa. O que ti decides. Ti decides o crime. O que ti decides, meu rei. Un a cada un párrafo cada un, Comezo, veña. Cangas. Cangas. Gústame moito este pixama sen mangas. Pero hoxe fai moito frío. Que ben me quedarían cangas. Pretiño do río. Non é río en Cangas. Oh, Dios mío. Hai que ben estou no como que non. E roubaron o concurso. E dirán que é un agasallo en vez de un furto. Bravo. Irene, vas. Bravo. Vas, Irene. Irene, vas a túa. Eu pensaba que tiña barba, pero non tiña nin bigote. Aquí meteronme nun lío. A ver que fajo neste programote. Bravo. Maravilloso. Podo facer unha última pregunta, por favor? Sí. A man esquerda de Pepe, sube un pouquiño. Pepe, aí. Que é iso que está xusto aí á altura da túa man, Pepe? Espera que non enfocamos. Hai un porquiño para facer ambiente, home. E non poderíamos haber preguntado que era iso e aforrarnos todo demais, porque é complicado. Hai un porco e Tamén é galiñas. unha proma. Mira, eu unha despois proma de si eu mesma. só quero dicir unha cousa, despois Sí. de gañar este concurso así, ademais con intuición Sí. e tal igual, creo que a próxima cartulina debería levar 3 fotos. Sí, señor. Un aplauso, por favor, para Sí, Adrián Díaz Adri, e para Adri. Irene. Un aplauso, pero que aplauso es? Bravo, Eu non podía aplaudir que estaba coa cartulina. No, ti estabas exento. Pois explícalle ti isto a meus pais. Está Fernando. 10 anos de carreira no audiovisual para acabar aguantándolle cartulinas a este. Está Fernando roto, porque o traballo que fixo ilustrando Ao esa final ides cartulina... discutir a próxima en cuanto eu a cartulina. De verdade. No, deixa se queres aí, veña. Irene, o quen é quen. O quen é quen. Estamos a piques xa de entrar na última media hora de programa. E como Adrián Díaz fixo un comentario cando estivo connosco hai un mes e medio, 2 meses máis menos que debeu estar connosco, dixo, falábamos de Barrio Sésamo, empezamos a learnos aquí Fran Rodríguez e Maixeu, e dixo, o mellor estaba ben que fixerades unha sección pa xente como a min, Sí, Bellenial. Unha sección Bellenial que nos explique un pouco estes conceptos. Yeah. E que mellor noite que esta de fin de ano. Atento todo o mundo que está escoitando como que non, que o mellor marchou hai uns intres na sección de RQR que volvan, porque agora chega un momento no que imos facer unhas lembranzas de como se pasaban os fins de ano hai 30 anos. E eu creo que mellor sintonía, sobre todo para os que teñan unha idade, que esta para comezar a sección. Non, Pini? What would you do if I sang out of tune? Aqueles maravillosos anos. Would you stand up and walk out Sai on así na serie. Sí, Parque Jurásico. Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Hander, hey! Oh, baby, Esta era a sintonía dunha serie que se chamaba The Wonder Years, Sí. que foi a precursora, por exemplo, de series que logo fixeron historia en España, por exemplo, como Cuéntame, pero está baseada un pouco nesta serie que foi a primeira na que collía pois 30 anos antes da emisión, non? E facían pois unha lembranza do que acontecía. Por certo, que idade ten agora mesmo a boa de Cuéntame?
Pois Entre 217 anos. Entre 0 e 1000. Entre 0 e 1000. Entre 0 e 1000, sí. Bueno, eu pedinlles aos máis millennials da casa, que son Fran Rodríguez, obviamente, Pepe Capelán. Obviamente. Obviamente, bueno, non pasa nada, somos os máis millennials. Pero tampouco é tan evidente. Pero eu quería facer mención especial que non o fixemos nas 2 horas e pico. É verdade, é certo. Que feo. Nun convidado de excepción que leva desde as 8:30 da tarde ao costado de Fran Rodríguez, que é nin máis nin menos, por favor, Fran, preséntao con todo loore, toda honores que se merece. Aquí está, como prometimos, o que pasa é que, como todas as grandes artistas e estrelas de Hollywood, pois é un tipo humilde. Aquí temos o peiteado de Nicolas Cage. ¡Bravo! ¡Ole, bravo! No, ladrón de orquídeas. Bravo. Podedes comprobar que é o peiteado de Nicolas no Ladrón de Orquídeas, que é unha das películas máis mellores de Nicolas, non? Sobre todo, nunha das mellores interpretacións do pelo de Nicolas Cage. Do pelo de Nicolas Cage, efectivamente, porque tivo que virar a vermello, Bueno, pois rizarse. O prometido foi débeda, porque nos dixemos que tiñamos bueno, como non dicía nada, que ele é de natural tímido. É que Nicolas sabes, non ten que dicir. E logo o pelo de Nicolas Cage tampouco é que entenda moito o galego. Claro, bueno, claro, son idiomas foráneos. Ele está aí, o pelo tranquilamente, non dixo nada, nin pediu para ir ao baño, nin pediu para sair a tomar o aire. Pero estabas a empezar a encrespar un pouco xa, Sí. Estabas un pouco polos laterais. É pola humidade de últimamente. Estes días houbo moita humidade, entón encrespase. Bueno, imos, eu pedinlles a eles dous, vale, que somos os máis bellos do, bueno, Pini tamén, pero Pini está igual. Que queda pendente, hai que falar. Lembramos que temos pregunta mutante dos Baltasares en @comoquenon radio no Twitter, que non o lembramos durante toda a noite, pero que está aí ata o día 6 prácticamente, ata noite do 5. Quen é o peor Baltasar da historia? Ortega Cano, Jesulín Dubrique, Lucas de Andy e Lucas, con permiso de Baltasar de Murcia e Sergio Ramos. Bueno, pero o Baltasar de Murcia que vayan ao principio do programa está fora do padriño do concurso. Outra liga. Entón, dixenlle, bueno, pois imos facer unha lembranza de momentos que teñades vos dos fins de ano cando vos erades pequenos, que lembredes, para explicarlles aos de agora, os millennial e os Z, como eran os fins de ano de cando nos tiñamos máis menos pois unha idade moito menor. Para que nos imos. Dixenlles uns momentiños que lembredes é unha canción que vos lembre a Nadal de cando erades nenos. Vou empezar eu, pero teño unha canción que sempre me leva a estas datas e que canturreaba, pois eu que sei, de 10 a 16 anos, e aínda agora. Creo que temos un pequeno vídeo, Pini. Imos escoitala. Esta pa min, vamos, é mítica. Dalle. Aí escoitamos. Los juguetes nos traerán Baltasar, Gaspar, Melchor. Sí. Los Reyes Magos del Oriente vienen ya. 2 son blancos y 1 no. Que ademais ven moi a colación. Home, se ven. Ven moi a colación de, bueno, este villancico de Tapancholín de Goma Espuma. Sí, señor, que escoita, pois, escoitei moito tempo. Bueno, Pini xa mo quitou, dixenlle, deixamo de fondo, pero quitou automáticamente, bueno, non pasa nada. Dixo, non queremos relembrar. Esta é unha canción que a mí me leva a miña infancias de radio e cousas que me fixeron dedicarme a isto. Porque eu era dos que gravaba programas de radio con doble espletina en cinta e dáballas aos meus amigos para que os escoitaran. Sí. Entón, eu quero dicir, ao final
acabei facendo o que exactamente o mesmo que pasa que agora ao final grabando con os meus amigos e dándolle aos outros para que os Pasa poñan. que agora complicándote con concursos Agora que sí. hai que explicar Bueno, cousas. Os máis injustos son os de RQR, Nos que non se fan trampas. Bueno, imos lembrar eses momentos que teñas, por exemplo, Fran, un momento de Noitevella de cando ti eras máis novo. Home, pois mira, eu lembro un que ademais foi aquí moi pretiño de onde estamos grabando nesta réplica da túa casa, moi pretiño desta réplica, ali no barrio de Sanjurjo, adianteis en Vigo, na casa dos meus tíos. Foi o fin de ano no que se estreou o Thriller de Michael Jackson. O videoclip que se estreou señor. no medio dun programa especial de fin de ano, e eu lembro que era rapaz e quedei tan absolutamente traumatizado e aterrorizado polo que vin que marcou dende logo a miña infancia para sempre. Lémbrome na mesiña que había no salón dos meus tíos, así como medio agazapado detrás da mesa, mentres Michael Jackson e aqueles zombies vainaban animadamente, e aquel final, non? Que tiña eu lembro que estaba xiraba. Eu estaba na casa da miña tía Polda, famosa na Radio Galega. Home, polas súas croquetas, entre outras cosas, pero dende hai moitos anos, e que hoxe trae croquetas, logo falaremos de Poldita. Estaba na casa da miña tía Polda. Lembro perfectamente que foi un auténtico acontecemento. Total. Porque na Noitevella ninguén se esperaba iso. Elín nalgún sitio que foi o propio Julio Iglesias. Isto é real, Isto, a lo menos son cousas que Elín, que foi Julio Iglesias, que estaba en CBS, se non me lembro mal, que era a compañía discográfica que daquela estaba Michael Jackson, o que tivo que chamar aos directivos de Televisión Española para convencelos de que emitisen o videoclip, porque eles en principio non estaban interesados en aquela atrapallada. Claro, os de CBS sabían que aquilo ia ser un bombazo mundial e tal, e foi o propio Julio Iglesias, di a lenda, o que chamou aos directivos que coñecía para tentar convenceros e que emitisen o Eu imagino a Julio Iglesias no seu jet privado entre a tortilla e as croquetas, que era moi de, como sabedes todos, de viaxar, dicindo vou chamar a decirlles que isto de los zombies No, a ver, porque imagínate que te chama o teu xefe e di, a ver, Julito, que non nos queren poñer o videoclip, a ver se podes facer algo. El di, porque temos aquí un contrato. Esa versión, esa vertente, sí. Temos un contrato pendente. Julio Iglesias deixa o cacho de tortilla mentre vai voando a 8.000 pés e di, a ver, señores de la televisión española, hai que poñer isto ou eu non vou cantar este final. Logo tamén é verdad que E lo sabes. Moi ben, Irene. Que co tempo descubrimos que detrás de aquel videoclip fantástico estaba John Landis. De John Landis. Un director importantísimo de Blues terror na súa Brothers, época. por exemplo. E a voz otras. de Vincent Price, que era a voz inicial que narraba os primeiros a historia momentos Que eu, por certo, combino a toda a xente que vexa o vídeo, que coñece a canción, porque no vídeo, o videoclip, que ademais a versión íntegra son como uns 13 minutos, a canción está completamente despiezada. Como un xamón, unha pata como de si fuera unha rei. peza musical, Sí, porque están no disco. O disco ten unha secuencia, pero no videoclip moitas das cousas que van ao final, por exemplo, a voz de Vincent Price vai no medio do videoclip, quero dicir, fixeron tamén unha modificación, sí, aproveitaron. Pepe, algunha cousa que lembres? No, eu lembro de que estábamos na casa, pasando fin de ano na casa duns amigos de meus pais, e precisamente o outro día, cando falamos por teléfono, que estábamos un pouco preparando esta sección, estaba con miña irmá, e miña irmá lembrábase perfectamente tamén do momento, eu non tanto porque xa non estaba vendo a tele nese momento, pero si queredes que lembre un momento espectacular para min de fin de ano, é o momento da teta de Sabrina. Home. Sube un pouco, Piri, sube, lembrame. Que todo o mundo pensaba que era cantando Boys, pero era este segundo sinxelo Hot Girl, ¿no? Porque, quer decir, un pouco que vimos que neste segundo tema Sabrina arriscou máis, non? Tanto musicalmente como na temática e como na proposta musical, porque no primeiro decía boys. En a proposta textil. Sí, tamén arriscou. Boys, I'm looking for me gustan, quero decir, ela buscaba rapaces e logo no segundo tema xa remataba dicindo que era unha hot girl, unha moza quente. Porque non penso que xa había un elemento máis de protesta nesta segunda. Sí, efectivamente xa ela pues, estaba un pouco á altura de outros grandes cantautores da época, non?
con esta canción pues pretendía, non? Ela sempre dixo que se consideraba unha gran feminista e isto é verdade. Porque durante anos foi atacada por feministas. Isto son anécdotas que reais, sí, que contabas. Que iban a concertos e tal, e que esperaban mulleres na porta para tirarlle tomates, ovos e tal, e ela dixo que non, que ela sempre foi unha defensora do empoderamento da muller e pareceme maravilloso. Que pasa? Que tuvo un pequeno descuido cando se lle escapou pois o que ven sendo un seno. E logo o poder do machine, porque en Boys non se veía nada máis alá dunhas transparencias sobre un bañador branco, que todos lembramos, pero en Hot Girls que foi nunha actuación, nun especial de foi un especial de Noite Bella, levaba un corsé moi e unha cazadora de cuero e tal. En un dos saltos, pois capuselle un seno, pero foi, o sea, cuestión de medio segundo. Non é certo. Suficiente. Non é certo. Non é certo, porque eu outro día preparando a sección vin outra vez a actuación. E o momento máis descarado, digamos, foi un concreto, pero realmente Pero antes xa estaba. Durante os 2 minutos de actuación a muller está levantando o corpiño. Eu sei un pouco a intrahistoria. A ver, conta, que isto é moi interesante. O que pasou dentro do corsé. Coñecín personalmente a Hugo Stuben, que era o realizador desta gala, que traballaba en Televisión Española. Bueno, resulta que esta gala era grabada, non era en directo. Sí. Entón, un dos editores da postproducción do vídeo decatouse. Eles en directo non se deron conta, porque claro, non estaban grabando todas as cámaras, pero non se deron conta de que a estas rapaces se escaparon a teta. E un dos editores chamouno e dixo, mira, temos isto aquí, que facemos? E entón Hugo Stuben o que fixo foi montalo a cámara lenta, como si fora un plano de repetición de un partido de fútbol, e ensenoulle a que daquela era a directora de Radio Televisión Española, Pilar Miró. Porque todos estaban acojonados pensando, bueno, esto cando vexa Pilar Miró vai nos botar para baixo a edición e tal. E dixo Pilar Miró, me cago en la leche, pois metedeo pa diante, home. Que pasa? Que advertiron a Sabrina de que eso iba a sair, ela pediu por favor que non saíra, que eso para a súa reputación, que era unha rapaza que estaba comenzando no mundo da música e tal. E meterono para diante igual, e un mes despois, nunha gala que estaba celebrando en TV en Francia, me parece, volveronse a topar Sabrina, o seu representante, e este home, Hugo Stuben, e el foi a saludar moi efasivamente e tal, e ela o primeiro que fixo foi calzarlle un ostión. É dicir, lleva fanculo, estroncho di merda. Bueno. Que pasa que 30 anos despois, pois ela sí que o recorda con certo cariño, pero no momento polo que sexa, non lle pareceu moi ben. Eu si podo facer un apunte máis sobre este tema, por favor. Porque o meu tío o tiña grabado en VHS. Eu lembrome de ir a súa casa os días posteriores, no día de Reis, e meu tío, moi nervioso e rindo como un tolo, poñía unha e outra vez o tempo que cantaba Eu gosto de mamá. Pero fíxate, pero naquel momento aquel peito descontrolado tambaleou os pilares da sociedade española. Tamén che digo que se temos unha idade falamos de Noite Bella, temos que falar inevitablemente do que foi o comezo dos especiais de humor, sobre todo na primeira calde daquela, os especiais de humor que o ano rematase cun especial de humor. Eso foi froito do traballo de Martes e 13, que comezaron a traballar unha vez o ano na tele, cuns salarios, dicían, espectaculares, é dicir, traballaban con ese día, facían estratosféricos, o ano, facían o ano. Claro, daquela non había casi teles. Entón as audiencias eran 100% de audiencia. Eran millonarias. Eu lembro sobre todo de finais dos 80 e dos 90 un par de actuacións. Pon a primeira, porque a parodia de Tina Turner aínda lembro. Mira, pon, dalle, Pini, dalle. Fantástica. Campeones pilotos, campeones Dallas Hill, campeones Era Millán Salcedo, o propio Millán Salcedo, facendo de Tina Turner. E ademais, ao final do sketch foi cando popularizou unha das frases icónicas do dúo, que era que me meo toa. Pois isto foi a primeira vez, creo, que polo menos tivo repercusión, foi con esta interpretación de Tina Turner, que ademais lembro que eu era pequeno, estaba ceando na miña casa, extrañamente, porque habitualmente íamos cear a casa da miña tía,
pero polo que sexa, estábamos todos ceando na miña casa. Lembro que lle facía este sketch, fíxolle moita gracia ao meu tío que faleceu este ano, que de aquí, pois mira, dedícolle este momentiño. Facíalle moita gracia xusto ver a Millán Salcedo. Era un tipo moi raro, pero ás veces non sabías que lle iba a facer graza, pero isto lembro velo ali na mesa e rindo. Mira, dalle, Pini, dalle, sube. Este momento, bueno, foi un clásico da nosa infancia. Iso é de Linda, houve un sketch que poderedes ver nas redes, que era unha cantante de jazz. E o rollo que era brutal. Non sei se podemos poñelo de fondo mentre falamos, Pini, porque era espectacular. Bueno, Jazz entre amigos era unha parodia. E aquí vemos a Jazz entre amigos que presentaba a Cifu, que tamén faleceu aí xa uns anos, que era un xornalista especializado en jazz que traballaba na Radio Nacional de España e facía Jazz entre amigos. E o bo deste programa é que Millán Salcedo cantaba como unha cantante de jazz real. Era espectacular o conto. Aquí leábase na letra, entón é unha das cousas que nunca esquecerei. Creo que o vin na repetición do día seguinte, gravei no VHS e volvín velo como 700 millóns de veces. Eu creo que os que nos dedicamos ao humor debemoslle unha parte de que nos dediquemos a esta profesión a xente como esta. Mira, sube un pouquiño solamente. So much, everybody read. En fin, non sei se, bueno, de aquela había moitas cousas curiosas nas noites de fin de ano. Eu lembro que os especiais de martes e 13 esperábanse con meses de antelación. Sí, claro. Filtrábase información sobre a quen ian parodiar, a quen. Lembro cando foi aquel especial que lle dedicaron a Encarna Sánchez e Isabel Pantoja fora moi polémico. Moi polémico. Foi, ademais, debo dicir, creo que a primeira aparición televisiva de Dani Martín, cantante de botones. Facendo de botones da habitación. Pero, por exemplo, de martes e 13, eu que di, Carlos, todos os que temos certa idade que nos dedicamos ao humor, isto é un referente. E eu lembro tamén a mítica sevillana Pija que tiñan Pochola e Bijamar, e fíjate, se fueron a esquiar. O sea, calquer momento que escollas de martes e 13 é lendario. Non sei, está o pobre Adrián mirando con cara de... estamos amosándolle. No, eu nada de nada por probablemente ofrecervos a mellor sección do Como que non. Sen querelo, nin pensalo. Había creo que estades facendo unha sección tremendísima que tedes que repetir todos os programas sobre as vosas lembranzas de... Sí. Home, que a noite bella dá moito. Sí, pero extrañame que Irene pon cara de que como que o recordas, tío. Eu recordo, claro, é que eu recordo non tanto, non tan atrás, pero sí que recordo a morriña esa de que xa ven o especial de fin de ano. Mira, e con eles. Quédanos pouco tempo, pero eu quero recuperar se che parece ese especial de Star Wars. Madre mía. Podemos poñelo, anda por abaixo, Pini, pero temos que saltalo. É unha cousa que moi pouca xente sabe. Despois de que se estreara o episodio 4, que foi a primeira película que se fixo de Star Wars, creo que foi no 78. E entre Unha Nova Esperanza, que era a primeira, e El Imperio Contraataca, a George Lucas dixeron: mira, queremos facer un especial de Nadal para televisión que vai a ir de que de repente Han Solo vai a buscar a familia de Chihuahua, o planeta de Chihuahua, onde está Chihuahua, ca familia Chihuahua, ca súa muller e co seu fillo, que polo visto tamén había polo medio unha trama na que Han Solo estaba casado con un Wookiee. Pero, bueno, en definitiva, que fixeron unha película moi tola da cal George Lucas rexeitou, el dixo que non quería saber nada dela, encanto lle ensinaron o guión, e que casi ningún actor quería participar porque daquela veían como algo malo para a súa carreira despois de traballar no cine e facer algo de televisión, pero como era a primeira película que facían e non sabían como iba a funcionar a segunda parte, que era xa El Imperio Contraataca. Mira, escoita como empezó. Hace mucho tiempo, en una lejana galaxia... En español neutro, que chamaban. La Guerra de las Galaxias. Con Arturito. Un programa especial. Y Citripio. Pero isto é certo. Sí, é verdad. Podedelo ver en YouTube, está en YouTube colgado. A ver, non foi estreado en España. No.
pero ten unha repercusión mundial. E aparte, todo o que di Pepe de a familia de Chewbacca, todas estas historias que logo nunca se recuperaron. E que era unha película musical. É certo, Unha película Ten musical. toques de musical, ten moitísimas cousas. Ten eso de que George Lucas renegou completamente, dixo, de desvinculouse do proxecto desde o principio, pero que bueno, o sea, non hai por onde collela, xa vos lo digo, non hai por onde collela. Mira, escoita, dalle aí, Pini, mira. Xa saiu Arturito. Presentación de la familia Chewbacca. Efectivamente. Bueno, aí está, mira, os Chewbacca todo. Por certo, non me gustaría deixar, quedanos poucos minutos, xa son 11:17. Sí que teño que dicir unha cousa, que unha das miñas mellores lembranzas do Nadal foi no ano 90. No 90, no, Carlos? No 90, porque no ano 90 botaban todos os días de vacacións Pressing Catch polas mañás en Telecinco. Pressing Catch polas mañanas no 90. Polas mañás, entón, ese foi unha das miñas festas de Nadal preferidas, porque botaron todo, WrestleMania 6, WWF. Todo, WWF con Héctor del Mar e José Luis Ibáñez. Eu que era un friki. Héctor del Mar. Héctor del Mar. Con 30 anos xa que pasaron, eu sigo sendo un enfermo disto, pois lembro con moitísimo cariño aquelas son as festas. Sí. Non o cambiaron despois por humor amarillo, non foi? Non, é que era boísimo porque era humor amarillo e despois viña Pressing Catch. Eran esas. E logo hai unha cousa que a xente non se lembra moito, que o de Pressing Catch, que se fixo como a xente o coñece, pero Pressing era o título do programa, porque había Pressing Catch, había Pressing Boxeo, Pressing Fútbol, sí, claro. E quedouse así como Pressing Catch, como se fose así o que realmente era WWF. Pero Fran, Carlos, a ver, conseguiu todas estas felicitacións, que estaba moi guai, toda esta xente que, jolín, a verdad que está guai. Pero eu teño unha felicitación tamén que conseguín eu. O que pon felicitación sorpresa é túa. É miña. É unha é unha felicitación dedicada aos rapaces do como que non, que despois, pon Pini, pon a felicitación sorpresa a Pini. A ver. Este es Tito Santana. En la sala de flama del WWE en el 2004. Esto es muy importante para mí porque quiero mandarle felicidades al año nuevo a todo el equipo del radio show Como que no, y a los fans en Galicia, España. También voy a tratar de hablar la lengua de ustedes. Bo Nadal. Próspero año 2020 a todos. Muchas gracias por ser fanáticos de Tito Santana y espero que también tengan un próspero año nuevo. Saludos desde América. Tito Santana. ¡Arriba! Pero. Tito Santana. Tito Santana. Dos veces campeón intercontinental, campeón por parellas. Pero que vamos, o home que estreou a primeira velada deportiva do Palau Sant Jordi no ano 91 con 17.400 persoas nun combate contra o Undertaker. Ese mismo, Carlos. Tito Santana. Pero como conseguiste? Eu teño amigos, Carlos. Pero que pasou? A ver, eu no 2000 e pico fun a México. Bueno, esta é unha historia moi tolísima que implica 3 continentes, unha pistola e o número 5092, que é moi importante para a historia, moi rápido. Eu no 2000 e pico fun a México. E ali estaba Ireno Fargas, que é campeón do mundo de taekwondo e tal. Bueno, un fenómeno, entón móvese neses niveles, ¿no? Entón, este Ireno Fargas meteunos nunha organización de lujo que se chama a zona Jack Nicklaus. A urbanización, non? A urbanización Jack Nicklaus. Pero nunha casa que non tiña nada, nin mobles, nin entón dormimos en colchóns na urbanización Jack Nicklaus. Ali conocimos a Gabriel Mercedes, que é subcampeón olímpico tamén, e estivemos con él en Dominicana.
levounos a disparar o mar, bueno, un cristo. foi todo tolísimo. Pero a dispararlle ao mar. a disparar, o mar, maldito. Porque sí, porque él era militar. Ali era de terra. Son todos militares. Elevounos a disparar ali ao mar. Bueno, é unha cousa. E ali fixemos unha festa e el tiña unha ambulancia que había donado a un rapaces e parou e cortou a calle con unha ambulancia que concretamente era o número 5092 na matrícula. 5092. E naquel campeonato eu fixen 4 combates. E co 4 é un número que non existe nos ascensores de Corea. Porque dá mala sorte, porque a pronunciación é igual que a morte. De aí chegamos ao segundo Open de Corea no que eu participei. Partínme a man e leváronme á habitación, a planta 50 nun super rascacielos o do hospital, planta 50, habitación 92. E ese número 5092 é exactamente o mesmo que remata a tarxeta de crédito coa que paguei a Tito Santana para que nos matara. ¡Esta felicitación! ¡Bravo! No sabía, bueno, foi un detallazo. Quedan minutos para que marchemos, moi poucos son. A ver. 23-22 e polo tanto, hoxe para despedir dunha vez por todas con 12 croquetas cada un de nós. Sí. Da man de Irene e de Adrián imos despedir o 2020 dunha vez xa. Bueno, para sempre. 15 segundos temos entre campanada, polo tanto imos trasladarnos a unha zona que haxe ambiente, que haxe carrillón, que haxe de todo, dalle aí, veña. Veña, imos aló. Pero que entrou xos croquetas, Tito Carlos? Croquetas de Poldita. Croquetas de Poldita, un aplauso para Poldita que nos ¡Bravo! Que non tivemos tempo. Croquetas feitas por Poldita, non de Poldita. Sí, outra vez. Importante. Que vais o carrillón, dalle. Os cuartos primeiro, non? Pero nin presentación, nin non hai, é que xa vai. Nada. Irene, vai a campanadas de... Un cuarto. Dous cuartos. Pero que non comas aínda que... Sóbrame. Son cuartos. Cantos van? 3. 4 cuartos. Aí vai. Agora van. Veña, as badaladas. Unha croqueta. Pero dá tempo, que non comemos. Están boísimas. Pensei que iba a quedar co pan rallado aí. Qué rica. Pero Come croquetas con calma. A ver. Dúas. Agora pode falar de Tito Santana que nada despois temos un pouco de tempo. Tan ricas, de Poldita. En slow motion, Que ata sai uno Galicia en goles de todo, Poldita. Hai que logo lembrala. Que sobran, despois máis. Home, claro. Veña, que a terceira. Bueno, a terceira. Adrián Rodríguez vai pola súa conta, O sea, xa comeu varias. O mellor deixamos Adrián Rodríguez, que é un novo colaborador que ven agora. Digo, Adrián Díaz. Bueno, home, que estou acabando 2020, non sabes as gañas que tiña. Tamén o 2020 non se quere ir, non se quere ir. A ver, hai que recrearse na despedida do 2020 para que a xente para que non se atragante. E hazte conta que as croquetas de Carlos son máis grandes, por eso hai máis tempo entre croquetas e croquetas. No, a ver. Croquetas croquetas en gluten fixeronme para min, o sea, fíxate. Aparte, poder despedir de sesos e tal. Que o COVID a merda xa dunha vez. No, isto que está pesado todo o mundo. Levades algo vermello, algo prestado e algo roubado. Eu vou de unicornio, vale de algo? Bueno, roubado. Ándate a buscar Silvio Rodríguez. Irene ten algo roubado xa. Veña. Ouro tamén na copa. Veña, vermello ten a taza. Cantas van? Bueno, cando remate o audio, pois xa cortamos. Sí, non preocupedes, quero dicir, isto é porque hai xente que lle custa. Dice que vamos rápido. Cantos quedan? Quedan 4. Mirade o que 5. Ainda lle queda, home. Quedanche 5. Ostras, pois a min quedame 4 pequenas e unha grande. A croqueta grande vou comela para despois. Perdón, Irene, o do reto Mensel coas croquetas isto como vai? Nada, empezades mañá, dixeste. Vale. Claro, aínda non é día 1. Claro, queda media hora aún. Claro, aínda queda marxe. media hora para que toque a seguinte campada. Ai, mira. ¡Qué ricas! As croquetas de Poldita. Sí, señor. Que a xente pensaba, pois non van a comer croquetas. Comemos. Quedan 3, Veña, que queda nada. Uy, qué rico. Eu
Tan boas que comía entre campanada e campanada. Vas comendo máis. É que como a primeira vez que damos croquetas non sabíamos o que tardábamos en engulilas. Entón deixamos moito tempo. Son croquetitas tipo uva. Claro. Da boa, da rica. Pero mira, estamos comendo. Queda unha, creo, A ver, tamén é verdade que os dentes xa non son os que eran. Que me queda esta, Cuidado, a min quedame unha grande. Vou comer entera. Última. E vamos necesitando tempo para mastigar, non? Claro, claro. Última. Veña. Veña. Me cago en el año viejo, me cago en el año nuevo, me cago en el arbolito y me cago en ti. Me cago en el año viejo, me cago en el año nuevo, me cago en el arbolito. Imos dar las gracias a Irene Iglesias, a Adrián Díaz por estar con nos con a última noite por fin do 2020. ¡Feliz ano, Dios mío! Pepe Capelán, Fernando RQR, Alejandro Martínez Pinetrán Rodríguez, un servidor Carlos de Sandí, de verdade. Rematamos este ano, malo será que o seguinte non saia un pelín mellor do que saiu este. É que vai ser moi complicado. Reto Men's Health para nós, xa sabes, Irene, estaremos en contacto os 22 días. Revisando. Debemos para a seguinte, ou se teñamos moito lío, debemos unha tarxeta Platinum a Adrián Díaz, porque é o convidado que máis veces estivo connosco. Adri, grazas por estar connosco. E rematamos, sabes como imos rematar? Imos rematar porque sempre que rematamos un programa de fin de ano, rematamos cantando. E hai unha canción que sempre me leva a min a Noitevella. Como é un clásico, pois que mellor que poñer o broche de ouro. Como ano pasado cantei Mac the Knife, este ano un pouco máis castizo, canto Pedro Navaja. Dalle aí, Pini, para todos vosotros, 2021, mi hermano. Así rematámoslo, como que non? Quedan con María Xosé Rodríguez na Radio Galega. E nos vémonos o vindeiro domingo a luns cos mellores momentos deste programa. A ver se vos gusta, A ver se me sae. Por la esquina del viejo barrio lo vi pasar, con el tumbao que tienen los guapos al caminar, las manos siempre en los bolsillos de su gabán, pa' que no sepan en cuál de ellas lleva el puñal. Usa un sombrero de ala ancha de medio lado y zapatillas por si hay problemas salir volado. Lentes oscuros pa' que no sepan que está mirando, y un diente de oro que cuando ríe se ve brillando. Como a 3 cuadras de aquella esquina una mujer va recorriendo la acera entera por 5ª vez, y en un zaguán entra y se da un trago para olvidar que el día está flojo y no hay clientes para trabajar. Un carro pasa muy despacito por la avenida, no tiene nombres pero todos saben que es policía. Pedro Navaja, las manos siempre dentro del gabán, mira y sonríe y el diente de oro vuelve a brillar. Mientras camina pasa la vista de esquina a esquina, no se ve un alma y está desierta toda la avenida. Cuando de pronto esa mujer sale del zaguán y Pedro Navaja aprieta un puño dentro del gabán. Mira pa' un lado, mira pa' el otro y no ve a nadie. Y a la carrera, pero sin ruido, cruza la calle. Y mientras tanto, en la otra acera va esa mujer, refunfuñando pues no hizo pesos con qué comer. Mientras camina del viejo abrigo saca un revólver esa mujer y va a guardarlo a su cartera pa' que no estorbe.
Un 38 es mi sangüeso del especial que carga encima pa' que la libre de todo mal. Y Pedro Navaja, puñal en mano, le fue pa' encima. El diente de oro iba alumbrando toda la avenida, mientras reía el puñal de un día sin compasión. Cuando de pronto sonó un disparo como un cañón, y Pedro Navaja cayó en la acera mientras veía a esa mujer que revólver en mano y de muerte herida a él le decía: yo que pensaba, hoy no es mi día, yo estoy salado. Pero Pedro Navaja, tú estás peor, no estás en nada. Y créanme gente que aunque hubo ruido nadie salió. No hubo curiosos, no hubo preguntas, nadie lloró. Solo un borracho con los dos cuerpos se tropezó. Cogió el revólver, el puñal, los pesos y se marchó. Y tropezando se fue cantando desafinado el coro que aquí les traje y da el mensaje de mi canción. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Todo el mundo, ¿cómo que no? La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Pedro Navaja, matón de esquina, quien a hierro mata, a hierro termina. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Valiente pescador al anzuelo que tiraste, en vez de una sardina, un tiburón agarraste. ¿Cómo que no? ¡Rete a la rea! 2021. ¡Ay! ¡Azúcar! Ahora ven los coros. Otra vez los coros, los vemos, repetimos. I like to live in America. We want to live in America. Todos. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. 8 millones de historias tiene la ciudad de Nueva York. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Como decía mi abuelita, quien ríe de último, ríe mejor. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. ¡Azúcar! Ahora veamos coros otra vez, ¿eh? Esta canción es longa porque se acabó una radio, pero ahí está de los videopodcasts. Porque la habían cortado. ¡Dale, dale! Es un extra. Es un extra, claro. Venta programa. Coros todos, la, la, la. One more time. Y ahora vengo de I like to live in America. Espera, Una, dos. I like to live in America. I like to live in America. All right, todos. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Cuando lo manda el destino, no lo cambia ni el más bravo. Si naciste pa' martillo, del cielo te caen los clavos. Sorpresas te da la vida. En barrio de guapos, cuidado en la acera. Cuidado camarada, que el que no corre vuela. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Como en una novela de Kafka, el borracho dobló por el callejón. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, ay. ¿Cómo que no? Muchas gracias, feliz año 2021.